a dar comezo ao pleno ordinario do mes de outubro. Empezamos dando conta ao pleno da Corporación dos decretos ditados pola Alcaldía dende a última sesión plenaria. Os decretos van do 2.900 ao 3.344, co que temos 445 decretos. Punto segundo é a dación de conta das actas da Xunta de Goberno Local celebradas nas seguintes datas: 25 do 9, 2 do 10, 9 do 10, 16 do 10 e 23 do 10. O punto terceiro é a dación de conta do decreto de aprobación da auditoría das redes de saneamento para a detección de infiltracións concas que verten á Sedar de Pontenova e a Meixenda e ás áreas asociadas ás fosas de Fernande, a Rúa e Sura. Ten a palabra o concelleiro Gustavo. Bueno, pois damos conta da aprobación desta auditoría das redes de saneamento para a detección de infiltracións de concas que verten á Sedar de Pontenova e a Meixenda. Unha auditoría que vai dentro do PERTE cunha factura de 17.847,50. Pasamos agora ao punto cuarto, que é a dación de conta das liñas fundamentais do orzamento do 2026. Ten a palabra a concelleira, señora Señorís. Boa tarde, noite a todos e a todas. Pois, efectivamente, o Ministerio de Facenda, como todos os anos, solicita a través da plataforma a información sobre as liñas fundamentais do orzamento para o 2026. O orzamento debe cumprir uns principios básicos: o equilibrio orzamentario, os ingresos teñen que ser suficientes para financiar os gastos; a estabilidade orzamentaria terá que ter un resultado dunha situación de equilibrio ou superávit estructural; a sustentabilidade financiera, capacidade para financiar gastos presentes e futuros e cumprimento do período medio de pago aos proveedores; e a planificación económica. O orzamento debe ter en conta os obxectivos das regras fiscais de estabilidade orzamentaria, regra de gasto e o límite de débeda. Para fixar as liñas fundamentais do orzamento do 2026, a base de cálculo é a liquidación orzamentaria do 2024, que foi remitida ao Ministerio de Facenda, e proxecta a liquidación do ano 2025. As liñas do orzamento do 2026 enmárcanse nunha aprobación dun plan económico financiero que ten como obxectivo garantir a continuidade no tempo dos distintos servizos que o Concello de Ames ven prestando de maneira continuada: conciliación, culturais, educativos, deportivos, sen comprometer a prestación dos servizos básicos e de carácter obrigatorio. O orzamento para o 2026 seguirá as liñas dos orzamentos anteriores, pero antes da súa elaboración manteremos xuntanzas cos outros grupos da corporación para que acheguen as súas propostas. Moitas grazas. Moitas gracias. Pasamos agora ao punto quinto, que é a aprobación se procede das actas anteriores. Vamos a votar a da sesión ordinaria do mes de setembro, celebrada o 25 do 9. Algúnha cuestión? Se non procedemos á súa votación. Votos a favor? Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto sexto, que é a aprobación do suplemento de crédito 3/2025 financiado con remanente de tesorería para gastos xerais. Ten a palabra a concelleira, a señora Señorís. Boa noite, de novo. Pois traemos o suplemento de crédito 3/2025. Dispoñemos dun remanente de tesourería para gastos xerais de 4.215.000 euros 238,48. O Concello non conta cun superávit orzamentario, mais si cun remanente de tesourería para gastos xerais, que poderá empregarse conforme o disposto no texto refundido das leis reguladoras de facendas locales, sempre que o Concello non incurra en déficit orzamentario o peche do exercicio, isto é, a 31 de decembro de 2025. O Concello de Ames ten destinado remanentes de tesourería, en primeiro lugar, a incorporación dos remanentes obrigatorios, en segundo lugar, a amortización anticipada da débeda financiera e, posteriormente, o financiamento de gastos reivindicados en exercicios anteriores, así como a incorporación de remanentes asociados a investimentos pendentes do exercicio 2024. As partidas que queremos incluir neste suplemento serían as seguintes: un incremento do 25% no complemento específico para o ano 2025 derivada da 12ª modificación da RPT. O importe total a suplementar ascende a 231.017,32. Esta cantidade é inferior ao previsto inicialmente para o devandito incremento, xa que se compensa parcialmente cos aforros derivados das baixas por incapacidade ou das vacantes existentes. É necesario tamén dotar crédito en distintas áreas do orzamento de gasto para o normal funcionamento dos servicios municipais.
O importe de suplemento neste capítulo ascende a 2.708.658,77 e responde fundamentalmente ás seguintes necesidades. Gastos do Servizo de Recollida e Tratamento de Lixo. O importe que o suplementa ascende a 1.791.581,82. No orzamento prorrogado existe crédito por importe de 1.645.072,45 destinado a facer fronte ao Servizo de Recollida e Tratamento do Lixo prestado pola Mancomunidade Serra do Barbanza. A Mancomunidade ten prevista a aprobación das contas correspondentes ao exercicio 2025 con efectos retroactivos desde o 1 de xaneiro de 2025. O importe que lle corresponde asumir a este Concello asumiría a 3.436.654,27, polo que se propón suplementar crédito pola diferencia existente entre os créditos iniciais e o importe das novas cotas, co fin de garantir a cobertura orzamentaria necesaria para facer fronte a este gasto. Por outra banda, dicir que durante o exercicio 2024 a Mancomunidade únicamente liquidou as cotas correspondentes aos meses de xaneiro a xuño, polo que o importe das cotas non liquidadas non chegou a aplicarse ao orzamento dese exercicio. Esta situación xerou un remanente que pasa a integrarse no remanente de tesourería para gastos xerais. Temos tamén gastos en servicios educativos e complementarios de educación. Aquí o importe sería de 437.258,88 e o grosso da partida é debido á compra de alimentos xa co seu custo dos distintos produtos alimentarios subeu. E tamén é preciso suplementar crédito para a monitoraxe dos servicios complementarios, como a escola de verán ou comedores escolares. Dicir que na escola de verán esta necesidade ven motivada polo aumento do prezo hora establecido no contrato, así como polo incremento das horas dos monitores dos nenos e nenas con necesidades especiais. Vale, pois deixo o seguinte. Moi ben, abrimos unha primeira quenda. Señora Feijóo. Boa tarde, noite a todos e a todas. A verdade é que se o 20 de maio deste ano aprobábamos a liquidación orzamentaria correspondente ao ano 2024 e que arroxaba unha cifra positiva de 6,5 millóns de remanente de caixa de tesorería, hoxe, despois de 5 meses, esa cifra queda n'1 millón de euros. 5,5 millóns de remanente gastados en escasos 5 meses. Porque neste goberno non se consola o que non quere. E ao final, se non temos superávit, pois, home, non pasa nada. Temos remanente de caixa de tesorería para tirar del e poder destinar a gasto corrente. A ver, sendo sinceros, non é que teñamos nada en contra de usar o remanente de tesorería, todo ao contrario. Sempre defendín que non era normal ter cartos no banco e carecer de servicios ou de infraestructuras necesarias e demandadas pola veciñanza. Pero iso é unha cousa e isto é algo que é totalmente o contrario. Xa que se foran vostedes vos xestores e vos servidores públicos, este remanente deberían usalo principalmente para proxectos de inversión de interese veciñal e non para gasto corrente, que é o que levan facendo vostedes durante estes anos. Desvirtúan así a finalidade última do remanente de tesorería. Lembren que ademais xa erado pola baixa execución no capítulo de inversións. E non hai máis que fixarse nos datos. 3.163.636,85 euros que hoxe van a suplementar, e dos que tan solo o 7% van a gastos de inversión. E decimos inversións por decir algo, porque a verdade é que gran parte desos casi 224.000 euros van en realidade a pagos de redaccións de proxectos e direccións de obras. Visto, unha vez máis, esta non é máis que outra das consecuencias da súa falta de planificación e xestión. Lonxe, a verdade, quedan aqueles tempos de ter un orzamento cada ano. Acórdanse vostedes deso. Quédome cas conclusións do informe de intervención, no que di claramente que, aínda que este suplemento de crédito nos permitirá cumplir coa regla de gasto e coa estabilidade, queda comprometida a capacidade de financiamento, polo que deberá levarse a cabo un estrito control do gasto, algo que, como xa vemos, non está a suceder, así como volve a repetir a obriga de aprobar un plan de axuste, é dicir, para que todos e todas nos entendamos, que van ter que subir os impostos para que todos e todas temos que paguemos aínda máis os desmás deste goberno que se define ademais como un goberno socialista. Moi ben, moitas gracias. Señora Seijas.
Boa tarde, noite a todos e a todas. Bueno, mira, en primeiro lugar, o que me gustaría decir é que saben o que nos molesta o BNG? Que se rían de nós. E por que digo isto? No pleno de agosto, nas comisións que facíamos, traíase pois endebedar o Concello de Ames para poder acabar o Centro Multifuncional do Villadoiro. Nesa comisión, eu mesma lle preguntei á concelleira por que non tirábamos de remanente e se facía con endebedamento. A súa resposta foi que porque comprometíamos as regras fiscais. Daquela estábamos a falar de aproximadamente de 550.000 euros. Hoxe falamos de 3 millóns de euros. Eu o que non entendo é porque con 550.000 euros comprometíamos as regras e agora con 3 millóns non o facemos. A ver se me pode aclarar. E agora vou adiantar e vou dicir porque eu creo que daquela non podíamos tirar do remanente. Ben, era porque daquela vostedes xa sabían que tiñan un grosso de facturas dun importe alto as que non tiñan crédito orzamentario co que responder. E a que se debe isto? Bueno, pois principalmente a que foron incapaces de ter uns orzamentos para este ano 2025 que responderan ás necesidades do Concello de Ames. Vou a poñer un exemplo. O ano pasado aprobábamos neste pleno, todos por unanimidade, un acordo cos traballadores e traballadoras. Nese acordo sabíamos a que cantidade exacta tiñamos que responder cada ano. O sea, sabíamos a cantidade que tiñamos que ter nos orzamentos para pagarlle este ano. E que pasou? Pois que como non había orzamentos, non podíamos responder a esa cantidade e hoxe temos que vir a facer un atraco ao remanente de tesourería. Xestión que, aparte, como xa comentou a miña compañeira que me predeceu, pois lévanos a ter que facer un plan económico financiero para 2025 e 2026 que, estando preto de novembro de 2025, aínda non vimos. Miren, a evolución do remanente non é boa. Como decía a miña compañeira, tiñamos 6 millóns e ora imos a ter 1 millón. O aforro acumulado, según a liquidación do 2024, descendeu. E o nivel de débeda vai en aumento. Esas non son magnitudes que mostren un avance na xestión económica deste Concello. E xa centrándome nas partidas que traen ao suplemento, eu quero que me aclaren, porque na que fai referencia ao monitoraxe, dice no informe non que o incremento, en parte, débese ao traslado de mobiliario aos novos espazos da cociña central. Entón, eu gustaríame saber por que isto fixo a monitoraxe e non o persoal do Concello. En todo caso, o BNG, lóxicamente, cree que os provedores e os traballadores do Concello non teñen que pagar pola súa mala xestión. E é por iso que hoxe, ca nosa abstención, imos favorecer que isto se aprobe, pero advirto, isto non é avaliar a súa capacidade de xestión económica. Isto é ser responsables cos provedores e cos traballadores e traballadoras deste Concello. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias polo Grupo Popular, señor Viloa. Bueno, boa noite a todas e a todos. O que ven hoxe a pleno pois é o terceiro suplemento de crédito con cargo remanente de tesourería. Digo o segundo porque o anterior, o suplemento de crédito 2-2025, non se acudiu ao remanente de tesourería para financiar a obra de remate do centro multifuncional, sino que o que se fixo foi acudir á débeda bancaria. Neste caso, o que se ven neste suplemento pois é dotar de maior crédito orzamentario, principalmente dentro do capítulo 2, diversas partidas. En primeiro lugar, suplementase a partida adicada ao incremento do 25% que se chegou na 12ª modificación da RPT. En segundo lugar, tamén se suplementa crédito no apartado de gastos de servizo de recollida e tratamento de lixo motivado polas cotas pendentes da Mancomunidade de Serra do Barbanza. Tamén se suplementa crédito no capítulo 2 relativo a gastos dos servizos educativos e complementarios de educación, motivado polo aumento das horas para prestar o servicio aos nenos con necesidades especiais, principalmente. E, finalmente, dentro do capítulo 2, pois tamén se suplementa crédito para facer fronte a facturas de electricidade e de gas que estaban pendentes, concretamente por 480.000 euros. Xa entrando no capítulo 6, dotase crédito, concretamente 223.000 euros para facer fronte ao pago de facturas de proxectos de redacción de proxectos de obras e das facturas de direccións de obras. E feitas todas estas suplementacións de crédito en diversas partidas, quédanos un remanente de 1.051.000 euros. Como decía a concelleira Luisa ao principio da súa intervención, se a principios do ano tiñamos un remanente de tesourería de 6.500.000 euros, despois de todas as modificacións de todos os suplementos de crédito que se tramitaron,
queda, incluído este, pois, un suplemento de 1 millón de euros. Nos, desde aquí, dende o Partido Popular, como xa fixemos fai uns días a través dunha nota de prensa, gustaríanos, tendo en conta, sobre todo, despois desta campaña que levou a cabo a Deputación da Coruña dos famosos bonos de Merca na Vila para incentivar o comercio local, o comercio de proximidade, a nos gustaríanos que viñese próximamente a este pleno un suplemento de crédito. Non creemos que os suplementos de crédito sexan algo negativo, sino que sean algo positivo si se adican ao fin que é necesario para as administracións públicas, que é prestar servizos aos cidadáns. Por eso, dende aquí, o que pedimos é traer un novo suplemento de crédito para paliar esta falta de apoio ao comercio local por parte da Deputación, onde a Deputación non está, pois que este o Concello. Por eso, gustaríanos que con este millón que queda de remanente, pois se poida facer un suplemento para apoiar o comercio local e apoiar aos veciños de Ames. Moitas gracias. Moitas gracias, conselleira. Vale, simplemente dicir que parte dese suplemento tamén vai para o gasto corrente, que supuxo un gasto importante tamén os gastos de suministración eléctrica e de gas de 105.180,33 €, xa que rematou o contrato de suministración eléctrica de acordo do marco FEM e viñeron facturas con carácter retroactivo. Despois, os gastos en investimentos serían 223.960,75 e, como ben decían os meus compañeiros, é necesario dotar crédito para facer fronte ao gasto derivado de facturas pendentes de aprobación correspondentes á redacción de proxectos e direccións de obras, así como a pequenos investimentos en infraestructuras e edificios municipais. E tamén se pretende habilitar crédito adicional para atender as liquidacións dos contratos de obra. Con respecto ás preguntas que me facía a concelleira Seijas, decirlle que o remanente de tesourería non se pode empregar para facer investimentos e o centro de Milladoiro multifuncional se consideraría un investimento. E a parte que me decía de que se lle pagou os monitores, non, os monitores pagaselle polo cuidado e atención dos nenos e nenas que usan os servicios de conciliación. O traslado do mobiliario se lle pagou a unha empresa. O mellor non está correctamente redactado ou pode parecer que dá esa confusión, pero non se lle pagou os monitores. Moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Señora Feijóo. Bueno, vese que prefiren vostedes seguir endebedándonos e gastando en lugar de xestionar dun xeito eficiente. Insisto, en 5 meses pasamos de 6,5 millóns de euros a 1 millón. Gastaron vostedes 5 millóns de euros en 5 meses, mentre os veciños e as veciñas teremos que asumir unha maior presión fiscal para pagar os seus desmáns. O igual que comentou a compañeira do Bloque Nacionalista, dende Espazo Común, dende logo non podemos aprobar isto, pero tamén entendemos que os prevedores non teñen a culpa, os traballos están realizados, os traballadores tamén fixeron o seu traballo, polo tanto, nos anunciamos a nosa abstención. Moitas gracias, señora Seijas. Sí, nada, preguntarlle que entón, se vostede me responde iso, que porque na comisión informativa se respondeu que era porque se comprometiva as regras fiscais e non porque o remanente non se podía usar para capítulo 6, porque a verdade non teño aquí a lei para poder aseguralo, pero eu creo recordar que se son inversións financieramente sostibles, si se pode facer un uso do remanente, sempre cando, primeiro, se empregue, por exemplo, para amortizar débeda. Pero, bueno, nada, preguntarlle que entón por que na comisión non se nos dixo iso. Moitas gracias, señor Beiroa. Nada, simplemente iso, adiantar a nosa abstención, porque mentras non haxa un suplemento de crédito que realmente apoia o comercio local e se saquen uns novos bonos para suplir este anuncio feito pola Deputación que Ames quedou fora, pois adiantar a nosa abstención. Moitas gracias, señoris. Bueno, aclarar dúas cuestións antes. A primeira, que parten vostedes dunha premisa equivocada. Aquí se leva dicindo desde o principio de mandato, cada vez que traíamos unha modificación ou un suplemento, que estábamos endebedando ao Concello e que creo recordar literalmente que estábamos metendo a man na caixa para sacar cartos, e chegou a dicir. A realidade se pode ver que ano tras ano, cando temos a liquidación, hai un remanente positivo, este último ano de 6 millóns de euros, co cal, bueno, cando se fan suplementos é porque hai cartos para poder facelos.
e estamos facendo porque se poden facer e que ustedes que formaron parte do goberno durante moitos anos, algúns deles, algúns dos vostedes, 8 anos en concreto, algunhas, se fixeron remanentes, se fixeron modificacións e se fixeron suplementos e non pasou nada e se votaron a favor igual e non había ningún problema. Sobre o que di a señora Seijas, dicirlle que a lei realmente agora mesmo que día que non se poden facer investimentos financeiramente sostibles porque como os orzamentos do Estado están prorrogados non se trasladaron as disposicións adicionais que viñan nos últimos orzamentos, co cal non se poden facer investimentos financeiramente sostibles, por eso non se están facendo. Pero si se pode, por exemplo, solicitar un crédito para o centro multifuncional e como vai a generar deuda para o vindeiro ano, se hai remanente, si pagar, por exemplo, con ese remanente. E o que dicía o señor Beiroa, dicirlle que sí, que efectivamente en breve vamos a traer a un pleno unha modificación ou un suplemento para sacar os bonos consuma que sacamos todos os anos por estas datas aproximadamente. Xa, ademais, xa informamos ás asociacións de empresarios do Concello nunha reunión que tivemos esta semana para falar do tema do lixo e tamén lle trasladamos isto e non lle podo garantizar a data agora mesmo, fixar a data concreta, pero si vai haber unha xuntanza, un pleno, para aprobar ese suplemento de crédito donde con fondos propios e tamén con unha parte de suplemento se vai habilitar unha partida para poñer en marcha os bonos consuma como todos os anos. Procedemos agora á votación. Votos a favor do punto. Grupo Socialista. Votos en contra. Abstencións? O resto dos grupos. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto sétimo, aprobación inicial da ordenanza fiscal 3A1, reguladora da taxa polo servicio de recollida, transporte e tratamento de residuos. Ten a palabra o concelleiro, señor Nieto. Boas noites a todas e a todos. Traemos hoxe a pleno a revisión da taxa de recollida, transporte e tratamento do lixo para adaptar a normativa vixente. Normativa regulada por unha directiva europea e por unha lei estatal, concretamente a 7/2022, que establece que os servicios públicos non poden ser deficitarios. Os ingresos por taxas teñen que tender a cubrir o custe do servicio. E unha segunda parte que tamén establece que é que quen máis contamina, máis paga. A día de hoxe os números están clarísimos. AMES recauda por esta taxa 1.300.000 euros. O custe do servicio é de 3.426.654,27 euros. E o déficit, por tanto, é de 2.136.354,27 euros. Este déficit é precisamente o que temos que corrixir, tal e como están a facer outros concellos. Onte mesmo o fixo Teo, fixo Vigo, Ourense xa anunciou que tamén o vai a facer, fixo Laracha, a semana pasada fixo tamén a Mancomunidade do Morrazo e tamén o intentou facer Santiago de Compostela. Esta revisión, de aprobarse hoxe, irá acompañada tamén de bonificacións. Queremos que a nosa veciñanza saiba o que paga, por que o paga e como pode rebaixar a súa factura do lixo. Por iso, este goberno municipal asume a responsabilidade de adaptar a taxa, pero faino con xusticia e con equilibrio. Gustaríamos subliñar algo importante, aínda que a lei exixe que o servicio sea autosuficiente. Asumirase o 25% do coste total do mismo con recursos municipais, para aliviar o impacto sobre as familias e as pequenas empresas. Creemos que é unha maneira xusta de compatibilizar a obriga legal coa sensibilidade social. Este Concello asumirá preto de 900.000 euros. Vai rematando, por favor. Remato, un momentiño. Somos totalmente conscientes que calquera subida de tasas é unha medida impopular. A ningún goberno lle gusta facelo. Pero tamén sabemos que non actuar sería moito peor. Pode provocar sancións, provocará seguro recortes noutros servicios e, sobre todo, provoca seguir xestionando os recursos de maneira insostible. En definitiva, de aprobarse este punto, adaptarémonos á legislación europea, á legislación estatal e garantizaremos o equilibrio económico do Concello de Ames. Moitas gracias. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijóo.
Bueno, boa tarde noite outra vez. Permítanme que comece dando lectura ao seguinte texto. O presente regulamento é a expresión mesma do compromiso do Concello de Ames coa participación democrática e cívica co obxectivo de facer a realidade implicando a cidadanía de xeito activo e transparente nos asuntos públicos locais. Sonalles isto? Parece que non. Verdade? Pois é nada máis e nada menos que o comezo do preámbulo do noso regulamento de participación cidadá. Un regulamento cuxo espírito e cuxo contido pisotean vostedes continuamente. Dígolles por qué. Porque con carácter previo á presentación deste proxecto que vostedes traen hoxe aquí, poderían habelo sometido a consulta pública previa, como indica o artigo 133.1 da Lei de Procedemento Administrativo Común. Podían habelo feito, non? É unha modificación importante e, ademais, é de interese público. Pero tranquilos, xa sei que hai unha sentencia de casación do Supremo de 2023 que lles veu moi ben e así olvídanse vostedes deste trámite. É parte de que, como sempre, van vostedes de presa correndo e a última hora, pois, ao mellor, igual non lle daba tempo por prazos. Pero, de todos xeitos, en ara a esa participación e transparencia de que tanto presumen que a boca pequena, pois non houvese estado mal esta exposición previa, ou, no seu caso, tal e como lle solicitamos, pois unhas xuntanzas, ao menos, cos representantes das asociacións veciñais e cas de comercio. E refírome non a esa que tuveron onte, cando xa o peixe estaba vendido, senón a unhas anteriores para que tamén poidesen opinar ou presentar propostas cando menos, xa que ao fin e ao cabo somos suxeitos pasivos desta modificación. Está claro que para vostedes a participación é algo que non existe, lóxicamente para vostedes a veciñanza canto menos sepa e canto menos opine, pois moito mellor. E dito isto, pasamos ao contido desta ordenanza. Unha ordenanza basada nun estudio económico que nos enviaron completo o venres, a última hora. Parece ser que foi cando yo remitiu aínda a empresa. Como sempre, todo con moita planificación, e no que di textualmente. El informe ha sido elaborado a partir de los datos facilitados expresamente por el Concello de Ames a partir o por las personas o entidades designadas bajo el supuesto de veracidad, suficiencia y exactitud de tales datos, modificando los datos inicialmente incluídos por el censo, que es la empresa en cuestión. Lóxicamente sabemos que o papel é moi sufrido, aguanto todo e ademais ten a ventaxa de que non se pon vermello. E aquí é onde me ven á cabeza pois aquel estudio económico que se presentou para a xustificación da creación da Apple. Recorden aquel estudio? Un estudio que ademais resultou ser digno de calquer parecido que a realidade pois é pura ficción, porque a verdade que non se parecía nada o estudo o que realmente sucedeu. E agora, como se tratase dun déjà vu, voltamos a máis do mesmo. Usan vostedes para esta modificación, ou mellor dito, vamos a chamar as cousas polo seu nome, para esta subida da taxa do lixo a información do custe dos servicios según os datos da Mancomunidade. E fanos as sabendas de que Ames non é membro de pleno dereito e que aínda non temos definido, pensado, nin decidido o que imos facer. Porque si ben, cando solicitamos un pleno extraordinario fai 2 anos para intentar que dentro do goberno se nos aclarase e se nos dese información de como estaba a Mancomunidade, que era a posición deste goberno, a resposta que obtivemos naquel momento do señor García foi que Ames sí ou sí ia a ser membro da Mancomunidade. Pero meses despois xa se retractou desta afirmación dicindo que menos mal que Ames non entrou. Para que ao final, o 8 de maio, adxudica por un pelín máis de 18.000 euros mediante decreto un contrato menor de asistencia técnica para a redacción dunhos pregos técnicos e demais documentación relativa á licitación dun contrato de recollida de residuos sólidos urbanos. E uns días máis tarde, adxudícalle tamén mediante decreto e a mesma empresa pois outro contrato menor, desta vez por un pouquiño menos de 18, para a redacción dun estudio técnico económico para a elaboración desta ordenanza. Non se aclaran nin vostedes mesmos. Esta é unha situación que coñecíamos fai tempo, non é de agora, solo que agora anda faltos de cartos e buscan a saída fácil. Como xa comentamos na xuntanza que mantivemos antes de traer esta suba, deberíamos decidir, ou polo menos ter claro, por que opción nos imos a decantar e despois, cas contas en riba da mesa, pois decidir se seguimos na Mancomunidade ou se licitamos o servizo de recollida. Porque van nos decir vostedes que os costes son os mesmos, que o estudio de costes elaborado pola empresa coincide co que nos corresponde como socios da Mancomunidade. Nós só esperamos que nos estén tirando cartos que, lembren, non son seus, non saen dos seus petos, saen do peto de todos e cada un de nós. E como xa lle trasladamos dende Espazo Común, nós non imos a apoiar esta asumida, e por varias razóns de peso. Primeiro, polo anteriormente exposto, xa que pensamos que o primeiro sería definir que sistema imos adoptar. Segundo, propoñemos acordar un plan a 3-4 anos vistas con subidas graduais. Unha transición suave para evitar o impacto directo nas economías familiares e que nos permita axustar a taxa ao custe real do servicio unha vez posto en marcha e que non
sea esta suba baseada no coste dun servicio que non sabemos ni sequera se vamos a manter. Terceiro, consideramos que se deben adoptar outros criterios para fixar a cuota, así como a progresividade nas mesmas, como, por exemplo, o consumo da auga, o que nos permitiría, por un lado, calcular o volumen de residuos que xenera unha vivenda e, por outro, concienciar a poboación no uso responsable da mesma, ou establecer cuotas en función do consumo, tal e como avala o Tribunal Supremo nunha sentencia reciente e tal e como se aprobou en outros concellos. E non o criterio do padrón, que non é de todo real e obrigará a estar facendo cambios continuos debendo, sobre todo, por exemplo, a alta mobilidade do padrón que temos, por exemplo, en Milladoiro. E máis, usando únicamente o criterio de padrón e a cuota única, consideramos que esta suba é contraria ao principio de proporcionalidade de capacidade económica, xa que, por exemplo, para as vivendas se establece unha cuota fixa e unha variable en función do número de persoas empadronadas do domicilio sin ter en conta a súa capacidade económica. No noso concello, a maioría dos fogares son de 2 ou 3 membros. Fogares que estábamos a pagar 75,79 euros ao ano nas zonas urbanas e 37,90 nas zonas de recollida alterna. Agora pasaremos as de 2 persoas a pagar 110,49 e 83,38 as de recollida alterna. Estamos a falar dunha suba do 45,78% nun caso e do 120% no outro. No caso das vivendas, donde haxa 3 persoas, é peor todavía. Pasan a pagar 131,85 e 104,74. É dicir, unha suba do 73,97% no caso das vivendas de recollida diaria e dun 176,36% naquelas de recollida alterna. E así vemos como un concello como o noso grava máis as familias numerosas en lugar de bonificalas e como novamente se grava máis as zonas rurales onde o servizo é menor. En canto ás bonificacións que fala o señor Nieto, aínda por encima de que son vagas e as deixan totalmente abertas, son totalmente insignificantes. Un 15% sobre a cuota variable e a solicitude do propio usuario. Se realmente se quere concienciar e se quere bonificar a reciclaxe, esas bonificacións deberían ser máis altas. Teñen vostedes, por exemplo, un exemplo aquí ao lado, un concello amigo, o Concello da Coruña, que as establece nun 55%. O mesmo ocorre cos fogares máis desfavorecidos, para os que vostedes propoñen unha reducción na cuota do 50% sin indicar se é na cuota total, na parte fixa, na parte variable, co cual vai nos pasar como ca ordenanza da auga, que dará suxeito á interpretación de quen lle toque. Cando, por exemplo, podían establecer unha tarifa cero para aquelas persoas beneficiarias de Risga e todas as que teñan un subsidio análogo e a partir de aí establecer cuotas en función dos tramos do IPREN tal e como se fixo noutros concellos, garantindo así esa proporcionalidade según a capacidade económica das familias. A verdade é que non podemos ir de socialistas pactando co Partido Popular e non podemos ir dicindo, por un lado, que blindamos os servicios sociales e, por outro, non podemos facer verdadeiras políticas sociais cando temos a ocasión. Ao noso parecer, tamén se deberían incluir reduccións no recibo tanto a familias numerosas que teñen menos ingresos como aquelas familias monoparentais ou monomarentais. E todo isto vese claramente que é unha ordenanza que nos costou 18.000 euros, feita a presa, con un único obxectivo que é de recadar 2,5 millóns de euros para intentar cadrar as súas paupérrimas contas e así poder seguir gastando. Moitas gracias, señora Feijóo. Recordarlle que estuvo 11 minutos no uso da palabra. Vale? 11 minutos. Polo BNG, señora Seijas. Ben, en primeiro lugar, quero deixar claro que o BNG non está en contra de cumprir a normativa, senón que o que hoxe imos a criticar é o xeito no que se fai. Porque aquí o que hoxe se nos propón é pagar máis polo mesmo servicio. Un servicio que segue a ser deficiente, anticuado e insuficiente. Non é de recibo pedirlle aos veciños e veciñas de Ames que teñan un incremento no seu recibo do 75% cando seguen a toparse colectores rotos, a mesma frecuencia de recollida que fai anos e as mesmas dificultades para reciclar correctamente. E miren, nós estamos a favor de cumplir a normativa, efectivamente, pero toda a normativa, non só a que implica pasarlle o custo aos veciños e veciñas. A Directiva Europea tamén fala de mellorar a xestión dos residuos, de eficiencia, de incrementar a recollida selectiva, de fomentar a separación en orixe e de avanzar cara a unha economía circular. Fíxose algo disto ata agora en Ames? Non.
Non vemos medidas de modernización do servicio, nin para implantar a recollida porta a porta, nin un plan serio para reforzar o compostaxe individual, colectivo ou nos comercios, nin campañas de sensibilización e formación á cidadanía, que son obrigatorias para acadar os obxectivos europeos. O reto, segundo a normativa, é reducir os residuos e acadar un 55% do reciclaxe no 2025. Pero, alguén sabe cales son os datos actuais de Ames? Canto reciclamos hoxe? Que estrategia real temos para chegar a ese 55%? Non o sabemos, e hoxe tampouco se aclara. Por outra banda, tamén a lei lle permite aos concellos establecer bonificacións de ata o 95% da taxa para quen realice boas prácticas ambientais, como pode ser a compostaxe, a separación en orixe ou a reducción dos residuos. As bonificacións que comentou o concelleiro para nós son escasas, porque son a maioría delas dun 15%. É dicir, para nós unha ordenanza pouco social e pouco incentivadora, que non se adapta á normativa europea nin á estatal. Fronte a este modelo de Ames, hai outros concellos, como xa se comentou aquí, que aplican, por exemplo, un 50% de bonificación a quen participe en programas de compostaxe ou que incluso en Compostela, a que ten un colector a máis de 200 metros da vivenda, non é un suxeito gravado pola ordenanza. E outro exemplo, Vigo, reduce casi no 95% a tarifa ás persoas que teñen discapacidade ou a familias numerosas. E xa non falemos do caso dos comercios, que as bonificacións son testemuñais. Non se distingue entre quen xera moito residuo e quen xera pouco, nin se incentiva o reciclaxe no pequeno comercio local. Outro punto que nos preocupa é a diferencia entre o rural e o urbano. Antes existía unha diferencia do 37,89% na taxa, recoñecendo que o rural ten un servicio máis precario, onde hai menos frecuencias, menos puntos de recollida e moitas veces ter que coller o coche para poder reciclar. Agora, esta diferencia redúcese nun 27,11. De feito, se facemos un caso práctico e collemos unha familia de 4 persoas que non ten ningunha bonificación, no rural a suba da taxa sería de 82,20, fronte ao 77,64 do urbano. É dicir, a suba proporcional é maior no rural, onde o servicio é peor, e iso non nos parece xusto. Tampouco se entende que se grave igual a un restaurante que a un bar ou a un pub pequeno, cando a cantidade de residuos que xeran son moi diferentes uns e outros. E resulta tamén incoherente que se cobre máis a un centro docente que presta un servicio público que a unha vivenda de uso turístico. Para nós, faltalle sensibilidade e criterio ambiental a esta ordenanza. E eu sinto, pero o BNG non lle vai a decir aos veciños e veciñas que paguen un 75% máis cando teñen colectores rotos a mesma recollida de fai anos e ter que percorrer kilómetros para reciclar. Graciñas. Moi ben, moitas gracias. Señora Agra. Boas tardes, noites a todas e a todos. Hoxe traen a aprobación unha ordenanza que supón o incremento dunha taxa. Este incremento que van a ter que asumir os veciños e veciñas de Ames, tanto por acción como por omisión, do culpa tanto do Partido Socialista como do BNG. Xa sei que estes termos así ditos poden parecer contradictorios, pero neste caso non o son. Por acción, en primeiro lugar, do Partido Socialista, empezando polo presidente do Goberno e rematando polo alcalde de Ames. Por culpa do Goberno de Pedro Sánchez pola forma na que decidiron transpoñer unha directiva europea nunha lei que en ningún caso obrigaba aos veciños a asumir unha taxa ao custe real do servizo. De feito, 18 países da Unión Europea decidiron non adaptar a directiva desta maneira. E por acción, tamén por culpa dos gobernos locais de coalición do Partido Socialista e BNG de Ames, desde o momento que decidiron enfrascarnos no capricho da mancomunidade, un capricho que non reportou ningún beneficio para os veciños de Ames. Ao contrario, só supuxo que os veciños de Ames teñan un servicio caro e de escasa calidade. Todos recordamos que no ano 2015 o Concello de Ames e a Mancomunidade mantiveron un pulso que rematou cunha clara aposta do tripartito de Ames de continuar en Serra do Barbanza, facendo caso omiso os avisos do Partido Popular de que Sogama era a mellor opción. Mentres tanto, o tripartito seguía facendo estudos económicos, sobre o custo que suporía para o Concello seguir como estaba, mandando lixo para a planta da Serra do Barbanza ou mandalo para Sogama. Os cales xa falaban de que, en principio, cos datos que tiña nese momento era máis económico o modelo de Sogama, e o tempo dounos a razón. Vou poñer un exemplo de exceso de custe que están a asumir os veciños de Ames. No Concello de Carballo, gobernado polo BNG, cunha poboación similar a de Ames, a recollida de residuos sólidos urbanos e o tratamento de residuos por parte de Sogama
ten un custe total de 2.100.000 euros, mentres que en Ames o custe real damos servicios é de 3.400.000 euros, o que supón que por este capricho do Partido Socialista e o BNG, os veciños e veciñas de Ames están a pagar case 1.300.000 euros de máis cada ano. Isto demostra, por un lado, a nula capacidade de xestión e eficiencia do Partido Socialista e do BNG e da boa xestión que realiza a Xunta de Galicia do Partido Popular das empresas públicas, sempre ofrecendo servicios de calidade ao menor custe posible para os cidadáns. E outra mostra máis do bo facer, neste caso, do Partido Popular de Ames, ao contrario que as miñas compañeiras dos grupos do BNG e de Espazo Común, nós sí que facemos achegas. A achega que fixemos é que se incluíu na ordenanza unha bonificación para as empresas de distribución alimentaria ou restauración que teñan establecidos acordos de colaboración con entidades de economía social carentes de ánimo de lucro, como pode ser con Cáritas, unha entidade que realiza unha labor encomiable no noso concello. E por omisión, como dixen antes, a culpa deste incremento é de todos os gobernos de coalición do Partido Socialista, incluída a exconcelleira socialista Luisa Feijóo e o BNG de Ames, que tiveron o noso concello desde o 2011, última vez que se actualizou este tributo por parte dun goberno do Partido Popular, sen actualizala. A vostedes, que se lles enche a boca de ser os defensores do público, só demostran que a súa xestión que non son capaces de ofrecer servicios de calidade, porque para ofrecer servicios de calidade hai que actualizar os precios ao IPC. Senón, o que se produce é a degradación destes servicios e despois, cando queren actualizar os prezos, os veciños teñen que soportar un incremento desorbitado. Ademais, esta norma tiña que haber estado en vigor o 10 de abril do 2025 e terémola agora ao pleno cos prazos xustos para poder aplicala no ano 2026, como nos ten acostumbrados este goberno todas presas. En resumo, os caprichos e a falta de xestión lévanos a esta situación onde os veciños de Ames están pagando máis por un servizo de escasa calidade e moi mellorable. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra o concelleiro señor Nieto. Bueno, eu creo que fazer algunhas aclaracións que eu creo que non se entendeu por onde iba, sobre todo as bonificacións. Cando falan de que só é un 15% por compostaxe, un 15% de uso punto limpio, é certo, aparecen. Pero é que este concello indirectamente bonifica con un 25% a todos os veciños e a todas as empresas indirectamente. Porque ese 25% non nos sube. Entón estamos xa nun 40%. Aparte deso, tampouco contan que o 15% do compostaxe e o 15% do punto limpio se pode sumar, estamos nun 30, máis o 25, estamos nun 55. En exclusión social, por certo, Luisa, pedías para a negociación que os técnicos da Servicio Social non fixeran informes, se tenes a lei, pon que exclusivamente teñen que facer informes sí ou sí os técnicos de Servicios Sociais. Revisa, lea, xa verás. Cando falades de que se vamos a mancomunidade, se seguimos, se vamos a licitar, a ordenanza está feita co que hai hoxe en día. Eu non podo facer unha ordenanza, nin podo pedirle a nadie que faga unha ordenanza basándose no que pode pasar dentro de 2 anos ou dentro de 3 anos. Os costes son a día de hoxe. E Oliva, tamén Rajoy sacou a lei do sol. Non sei se te acordas. Porque estamos peor hoxe, é certo. Hoxe estamos na mancomunidade nunha situación mala, é certo, sin duda. Hoxe temos un vaso colmatado que nos facía que o servicio era máis barato, hasta ahora era máis barato. Isto está xerando que o noso lixo, en vez de estar en Lousame, están sobrado dos Monxes. E isto está xerando que a nosa tonelada por uso de sobrado dos Monxes costa 170 euros de media de levarlo alá. Voulle dar razón a Oliva. A nos vai nos axudar a Sogama a abaratar estes costes. Concretamente, para o ano que vamos ir a Sogama, todos os da mancomunidade, vai a valer 118 euros. E o que fago aquí é un chamamento a todos os nosos veciños a que reciclemos, porque reciclar vai supoñer que en 2 anos vamos a pagar 96 euros tonelada, xa non 118, e en 3 anos vamos a pagar 83 euros tonelada. Eso vai dar igual que licitemos nós ou que estemos nunha comunidade, porque nós se licitamos tamén vamos ter que ir a Sogama. A Sobrado dos Monxes non vamos ir. Que máis podo contestar aquí? Podría falar de moitas cousas de tal. Por exemplo, estamos en un mal estado, con contenedores rotos? Sí. Pero é que a mancomunidade tamén está en un contrato en precario. Hoxe a mancomunidade non ten unha licitación feita ca empresa que recolle a basura. Prácticamente fan un pouco que lle dá a gana. Pero a mancomunidade ten que licitar. Está nun proceso de facer os pliegos para licitar o servicio. Isto tamén dá igual que nós estemos solos ou que vayamos a mancomunidade. Porque se nós vamos solos tamén vamos a ter que licitar un servicio. Por lo tanto, ese custe de licitación
tamén vai a facer que abarate os costes dos 3.400.000 euros que estamos a falar hoxe. Polo tanto, estamos mal, certo. Este goberno toma decisións con responsabilidade, tamén é certo. Non podemos deixar de cumprir a lei. Ademais, por unha cousa moi clara. Hoxe en día temos encima da mesa deste Concello 11 millóns de euros de fondos europeos. Unha parte para no Concello, outra parte para os fondos europeos. Non cumprir esta lei pode acarrear sancións. Está claro, está así exposto, está vinculado á lei dos residuos ca Comunidade Europea. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda, señora Feijóo. Mire, as cousas pódense facer por facer, ou ir tapando según se rompe, ou pódense facer ben, con sentido, con participación e pensando no ben común. Vostedes collen da lei o que lles parece, porque di que é unha imposición, o que nos di a lei é que hai que aproximarse, pero non di que haya que aproximarse nunha primeira aproximación, sino que poden ir vostedes facer, por exemplo, como fixo o Ayuntamiento da Coruña, que acaba de aprobar a súa ordenanza do lixo, e o que fai, aparte de ser unha ordenanza bastante máis social que a nosa, establece unha periodicidade para ir incrementando estas cuotas da recollida do lixo para minimizar o impacto na veciñanza. Imos pagar máis polo mesmo, e ainda por encima non é un servicio demasiado bo. Dice vostede que a culpa sempre é dos demais, é da mancomunidade que está en precario, pero vexo que hai concellos por aquí polo alrededor que xa teñen o cuarto contenedor, onde está o noso. Para reciclar, como di vostede, tamén hai que incentivar. E vostede fai números que chega a un incentivo de un 55%. Eu non o vexo. Na ordenanza pon un 15% por cada unha das dúas cousas acumulable, polo tanto, é un 30%, cando xa lle digo en outros concellos, e insisto, Concello da Coruña, Concello tamén do PSOE e ademais Concello Amigo, 55%. Polo que di vostede dos servicios sociais, non vexo en que parte pon que ten que ser un informe dos servicios sociais. Fíxese vostede noutras ordenanzas, fíxese vostede nas ordenanzas que realmente son ordenanzas sociais, fíxese vostede no texto da ordenanza do Concello da Coruña, a ver si pon eso ou que pon. Pódense facer, como lle digo, as cousas ben, ou pódese facer por facer e vir aquí a decir que o están facendo por imperativo legal, pero a nós non nos convencen. Sinceramente, non podemos aprobar esta ordenanza poña como a poña. Entonces, o que único que lle digo, pénseno vostedes un pouquiño, polo menos se definen como socialistas, séxano, e fagan de verdad políticas sociais. Moi ben, moitas gracias, señora Seijas. Si nada, en primeiro lugar, agradecerle a Oliva xusto que falara de Carballo, porque que me dá a oportunidade para explicar unha cousa. Miren, Carballo, Santiago, Moaña, efectivamente leva lixo a Sogama. E efectivamente, a subida do custo neses concellos é inferior, pero é que non é por Sogama. É pola xestión que se fai no propio Concello do lixo, porque sabes que consiguen reducir a cantidade de lixo que se leva a Sogama. Entón, o prezo que lle pagan a Sogama é moito mellor. E como se fai iso? Pois con composteiros urbanos, con fomentar que a xente recicle, con campañas de sensibilización, e iso é o que fai que Carballo pague menos, non levar o lixo a Sogama. E xa que fala de Sogama, e falamos da normativa, tamén digamos que Galicia é a terceira pola cola en reciclaxe do Estado. E iso é grazas a Sogama, que se basa na incineración. E iso é o máis penalizado por esta normativa que estamos a debater. Así que non digan vostedes que Sogama é o que nos vai facer abaratar os custos. Digan que o fai, que a Xunta bonificou as tasas de Sogama e non, por exemplo, da Mancomunidade. E voulle decir outra cousa máis. Efectivamente, quen aprobou a lei no Estado foi o Partido Socialista, pero é quen aprobou a directiva, o Partido Popular, que era quen tiña a maioría absoluta no Parlamento Europeo cando se aprobou. Así que falemos de todo aquí. E, bueno, e xa para rematar, como aludiu a nós respecto da culpa de non subir a taxa, efectivamente nós estábamos nese goberno. Pero voulle dicir unha cousa, nós creemos na delegación de competencias e nós non nos metíamos nas áreas dos nosos compañeiros igual que non nos gustaba que se meteran nas nosas. Grazas. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra a señora Agra. Para rematar, só me deterei en tres cousas. Primeiro, esta é unha lei do goberno de Pedro Sánchez, do Partido Socialista, que decidiu transpoñer a directiva da única maneira na que podía volver meter a man no peto dos cidadáns. Había máis opcións? Sí, pero o goberno socialista parece que só coñece esa.
O Partido Popular gustanos esta lei e a forma de facer as cousas? Pois non. Pero cando unha lei non nos gusta, traballamos para cambiala. O Partido Popular presentou no Senado unha lei para eliminar a súa obrigatoriedade. Pero mentras non se cambie, e aínda que non nos guste, hai que cumprila e non facer como os amigos do BNG. Segundo, o incumprimento dos obxectivos podería implicar, como ben dixo o concelleiro, que o Reino de España fora sancionado e dita sanción sería repercutida a todas as administracións responsables, como xa advertiu o Ministerio de Facenda. Ademais, a existencia de dita taxa pode ser exixida como criterio condicionante por acceso por parte das entidades locais aos fondos comunitarios. O Partido Popular de Ames non vai ser responsable de que o Concello de Ames poida ser sancionado nin excluído de fondos europeos. E terceiro, para min o máis importante, eu non son capaz de engañar os meus veciños e gústame poder mirarlle a cara e non ter que avergonzarme de hoxe chegar aquí e votar en contra desta subida, porque sería o máis fácil, e que dentro de ano e medio os veciños se me dan a súa confianza de decidirlle que non é que lle vai a subir a taxa, senón que igual se teño que subir ya o doble. Na oposición, decir unha cousa, e no goberno, a contraria. Só fai que cada vez o descrédito da política por parte dos cidadáns sexa maior. E aí vese a quen lle importa o mellor para os veciños ou o mellor para os seus sillóns. Pero en este equipo do Partido Popular de Ames, como xa dixen, miramos os veciños á cara e decimos a verdade, que aínda que non nos gusta, non nos queda máis opción que facelo por culpa dun goberno socialista de Pedro Sánchez. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o concelleiro señor Nieto. Moitas gracias. Vou intentar ser rápido, que teño 2 minutos e teño bastantes cousas que decir. Luisa, a propia lei o di, personas e unidades familiares, vou no traducir ao galego, en situación de riesgo de exclusión social, sempre que a información obrante das delegacións de servicios sociais de cada municipio. Pono a lei, claro. Despois está moi ben falar de porcentaxes, que subimos moito, que subimos pouco, porque subo un 80 tal. Vamos a ser claros. Ahora mismo, no que de todos os días, pásase de 75,79 de cuota fixa a 67,77. Para un habitante, súbelle 1,11 euro ao mes. Para 2,89 euros ao mes. Para 3, 4,67 ao mes. E para 4, 6,45 ao mes. En alterno, 37,90 pasa a 40,36. Para un habitante, súbelle 1,7 ao mes. Para 2, 3,70. Para 3, 5,57. E para 4, 7,35. Por lo tanto, é ben falar de porcentajes, se pode asustar. Un 80%, pero non é o mesmo 80% de 1.000 que de 2. Hai que decir os números claros. Falamos de outros concellos, falamos de Carballo, falamos do Morrazo. 126 euros para cada casa plana, dá igual urbano que rural. Vales de comida, onde pagaban 107, 1.236. Antes, cando subimos nós, 200 e algo euros aos vales de comida. Estamos falando aquí dunha subida de 1.000 euros. Podo falar das cifras que máis asustan. Hoteles, de 900 euros a 4.900 euros no Morrazo. Aquí vai subir 230, 250 euros. Tamén podemos comparar isto. Non só os 65 ou si eres... Porque tamén ten bonificacións á terceira idade. Hai xente da terceira idade jubilada que cobra o máximo e cobra máis que min. Ou non é verdade? Non hai sueldos da terceira idade jubilados que cobran máis de 2.000 euros? Hainos. Por que necesita ter bonificación e pagarlle os demais dos veciños? O que habrá que buscar unha forma xusta de bonificar, que ese é o correcto. Despois, nunca se meten nas obras do demais. Mentira, neste pleno vimos fai pouco. Acabo xa con isto. Fai pouco, como vostedes decían, que mandaran correos ao alcalde dicindo que o centro deportivo non se fixara na parcela de equipación que hai no Milladoiro. Eso non é meterse nas outras áreas. Eso non é querer decidir onde se fai o centro deportivo. Ou correos que eu non recibín eu, pero que collín cando cheguei dicindo que, por favor, se dera permiso a facer unha obra que facía falta no Milladoiro para o novo colexio. Vai rematando, por favor. Moitas gracias, arremato. Moi ben, moitas gracias. Vamos a proceder á votación entonces. A min gustaríame decir, que sei, además, que lles gusta decir algo antes. Temos claro que fixéramos o que fixéramos, nos iban a criticar. Para nós non é fácil levar un incremento de calquera imposto, menos da basura, lóxicamente, e faltando ano e medio ou 2 anos para as eleccións, moito mellor. Sabemos que é pegarnos un tiro nun pé. Pero temos claro de que hai que ser responsables. Cando se goberna hai que tomar medidas. E hai que ser responsable. E estamos aquí para gobernar. E por eso temos que facer o que facemos. E cando digo que somos un goberno valiente, sei que algúns e algunhas lle dá a risa, pero aí está. Nos levamos unha subida dunha taxa que non se levaba desde o 2011
pero por responsabilidade e porque hai unha lei que así non lo di. Eu non vou entrar en debate se é culpa do Partido Socialista, do Partido Popular, do BNG, de quen sea cada un cando goberna como mellor pode e como mellor sabe. Podemos coller 50.000 exemplos que agora se puxaron riba da mesa de concellos onde se levou a suba da basura. Onte levou Senteo, que goberna o Partido Popular en maioría absoluta, e o Partido Socialista activose. Tamén se levou en Santiago fai un mes e o Partido Socialista votou en contra e quedou a taxa en riba da mesa e non a van a poder aplicar. Pero tamén se levou no Morrazo, na mancomunidade onde os 3 concellos son do BNG, e tamén a subiron no que consideraron según os estudios que tiñan que subila. Eu que teño claro é que se a traemos nos critican e se non a trouxéramos nos iban a criticar igual, porque nos iban a dicir que incumplíamos a lei e nos iban a dicir que non aprobamos orzamentos. É certo. E ustedes saben sobradamente por que non aprobamos os orzamentos, porque había un descuadro solo na basura, como viron aquí, de máis de 2 millóns de euros. Iso non hai orzamentos que os cadre. Co cal, por responsabilidade, traemos esta taxa hoxe aquí e esperamos que se aprobe. E vou rematar léndolle unhas palabras dunha compañeira miña que dixo fai pouco. O que pretenden é enredar todo. Temos unha obriga legal que temos que cumprir. Nós estamos obrigadas e ao final a poboación vai no pagar tendo unha reducción de investimento por parte do Concello ou tendo unha sanción por non cumprir. Esta é a situación que temos. Falamos con todas as asociacións que o solicitaron. Explicamos como era a ordenanza, explicamos as bonificacións que hai para facer factible ese impacto no conxunto da poboación. En vez de mirar polos intereses do conxunto da poboación, o que están mirando única e exclusivamente un interese de partido, lexítimo, pero que non redunda no interese da veciñanza. É evidente que o que queren uns e outros grupos é dicir que non se dá sacado adiante cando esta é unha obriga legal, independente de outras actuacións que estemos facendo para a mellora do servicio da recollida do lixo. Saben quen dixo isto? A alcaldesa de Santiago, ca cal coincido e comparto totalmente no que dixo. Totalmente nas súas palabras. Procedemos a votar agora. Votos a favor. Grupo Socialista. Votos en contra. Grupo do BNG e Grupo de Espazo Común, abstencións, Grupo Popular. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 8º, que é a aprobación do Posplus adicional 4/2025, gasto corrente. Ten a palabra o concelleiro, señor Nieto. Moi boas outra vez. Non quería deixar de empezar este punto sin falar de investimento que vai facer a Diputación da Coruña deste Concello, que pasa dos 3 millóns de euros no plan único este ano. En 4 plans, non todo en obras, tamén en gasto social, para minimizar a deuda, pero en total máis de 3 millóns de euros. E hoxe falamos do pos adicional 425, donde consta de dúas partes. A primeira parte pódese destinar a minimizar deuda ou a gasto corrente. Neste caso teremos a partida a este pleno para gasto corrente de 152.984,36 euros. Xa anuncio que no seguinte pleno, creo que no seguinte pleno, se non estou equivocado, ven a segunda parte deste plan, donde vamos a meter as aceras que van desde onde rematamos en Avenida da Maía hasta o Concello de Brión, por un total de 345.488,94 euros. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda de intervención, señora Feijóo. Bueno, pois casi 500.000 euros que nos concede a Diputación, dos cales 152.984,36 van a gasto corrente e o resto a inversións financieras sostibles. Como decimos sempre, ao mellor nós teríamos outras prioridades, pero tampouco é caso de poñernos aquí a debatilas. Todo o que sexan melloras para a veciñanza, pois lóxicamente é recibido pola nosa parte, polo que anunciamos o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias polo grupo do BNG, señora González. Boa noite a todos e a todas. Pois, dende o BNG vamos a aprobar esta adicional cuarto do POS porque entendemos que esta nova achega unha medida necesaria e tamén oportuna. Quero aproveitar para poñer en valor o traballo que se leva facendo nos últimos anos dende a área de plans provinciais da Deputación, que unha vez máis responde ás necesidades reais dos concellos e permite financiar proxectos e servizos que son esenciais para a veciñanza.
O Plan Único levanos demostrando que é unha ferramenta indispensable para o financiamento dos concellos da provincia e é un exemplo de modelo de reparto con criterios obxectivos e tamén transparentes, que levamos tempo pedindo á Xunta de Galicia que aplique no reparto total do Fondo de Cooperación Local. Pódese lembrar que este esforzo da Deputación non pode suplirse indefinidamente a falta dun novo modelo de financiamento local que recoñeza de verdade o papel dos concellos e lles dé esa estabilidade e os medios que precisan para atender as competencias que cada vez asumimos con máis responsabilidades. Moitas gracias por parte do Grupo Popular, señora Oulego. Sí, moi boa noite. Menos mal que teño aquí escrito Ames, porque por un momento pensei que estaba nun pleno da Diputación. Quero comenzar dicindo que efectivamente este POS permite gastalo en gasto corrente. Como se dixo aquí, podemos empezar a debatir se vou gastar unha parte en gasto corrente ou outra en investimentos, se isto pode comprometer a estabilidade financiera por pagar con gasto corrente con unha achega que é excepcional. Evidentemente, todo o que sexan achegas ao noso Concello benvidas sexan, e pola nosa parte, tendo en conta que é un gasto corrente que hai que facer, que contamos cos informes favorables dos técnicos, vamos a apoiar este POS. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, señor Nieto. A darvos as gracias por apoiar este POS. Moi ben, moitas gracias. Segunda quenda, señora Feijóo, señora González, señor Oulego. Procedemos entonces á votación. Votos a favor do punto. Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 9, que é a autorización do incremento da cantidade global destinada á asignación de gratificacións, horas extras e horas complementarias no orzamento do Concello de Ames para o exercicio 2025. Ten a palabra o señor Fernández. Moitas gracias. Moi boa noite a todas e a todas. Traemos este punto por canto unha vez vencido o terceiro trimestre do ano, visto a evolución que leva o gasto destinado tanto ao pago de gratificacións, horas extras e horas complementarias ao conxunto dos traballadores e traballadoras do Concello, con esta evolución, o crédito destinado a esta partida resulta insuficiente, polo que, visto a evolución, é necesario suplementalo por unha contía de 92.875,46 euros, a vista de que a principal causa do incremento derivado destes incrementos salariais neste exercicio ven motivado polo incremento do valor hora, por unha parte polo incremento aprobado do salario por parte do Estado, así como por o 25% destinado a complementar o complemento específico a raíz da 12ª modificación da RPT. Moi ben, abrimos unha primeira quenda. Señora Feijóo. Por coherencia e por respecto aos traballadores e traballadoras, sendo coñecedora da gran falta de persoal que temos no noso Concello, algo ademais ben coñecido por todos e todas, non vou facer moito fincapé no informe de intervención, que como xa expuxen en outras ocasións, hai partes cas que podo estar de acordo, pero outras cas que non estou en absoluto de acordo de ningún xeito. Como indica no seu informe a interventora, e neso sí que estou de acordo, o gasto en gratificacións extraordinarias sigue subindo exponencialmente, algo que ademais non fai máis que poñer en evidencia esa falta de persoal e poñer tamén de manifesto a nula política en materia de persoal que se está facendo dende o Goberno, ou polo menos unha política de persoal adecuada ás necesidades existentes e reais do noso Concello, e que vostedes mesmos recoñecen cando xustifican a licitación do novo sistema de control horario dicindo que o fan para reducir a desigualdade entre os traballadores e porque o actual sistema non garante un rexistro obxectivo e fiable da xornada, ao mesmo tempo que siguen subindo as horas extraordinarias, tamén nos din que contratan a determinadas empresas para produción, preproducción e postprodución de eventos para reducir as horas dos traballadores e traballadoras, ou que sigan subindo as horas e se permitan ceder persoal a outras administracións. Son desas incongruencias que nadie entende, pero das que vostedes son expertos. O máis grave é que por non poñer solución a este problema de falta de persoal que xa ven de lonxe se está a convertir as horas extraordinarias en horas estruturais. E temos que ver como algo que recordemos que é voluntario e que supón que se pide por parte das xefaturas do servicio ou, en todo caso, por parte do responsable político, que nun informe se diga que esas horas non están suficientemente contrastadas ou documentadas. Non creo que ninguén faga as horas por gusto, pero
pero quizáis o máis demoledor é a cuantía que excede os límites cuantitativos, polo que o informe de intervención en este punto é desfavorable. Nos entendemos que estas horas foron traballadas e, polo tanto, que deben ser aboadas, polo que facilitaremos a súa aprobación, pero non con noso voto favorable, sino con a nosa abstención, porque entendemos que a falta de persoal e a reducción de gasto en horas extraordinarias debería estar polo menos en vías de solución e non quedar só en promesas e boas palabras. Moi ben, moitas gracias polo BNG, señor García. Moi boa tarde noite. Antes de nada, quero avanzar que o Bloque Nacionalista Galego vai votar a favor deste punto. A nosa posición é clara e firme, resultaría incomprensible que é injusto que as traballadoras e traballadores deste Concello non cobrasen as horas que xa realizaron. É un principio de xustiza laboral básico e non admite discusión. Agora ben, como xa comentaba a compañera Luisa, o gran volume de horas extra que se registran e que motivan esta proposta non fai máis que pôr de manifesto dous problemas. En primeiro lugar, evidencia que hai departamentos que están colapsados e que necesitan con urxencia un reforzo de persoal. Se a solución habitual ante a carga de traballo é recorrer as horas extras de forma sistemática, o que estamos facendo é tapar con parches un problema estructural. A solución non pode ser esgotar aos traballadores públicos, senón dotalos dos recursos humanos necesarios para desenvolver o seu labor con normalidade. E un segundo punto, e este asunto revela tamén o tratamento desigual entre o cadro de persoal. Hai traballadores de primeira e traballadores de segunda. Hai quen cobra horas extra completas e hai quen se ve obrigado a compensar a metade do colibramento, aínda cando a súa vontade sería cobralas íntegramente. Estaría ben, e exiximos, que se apliquen os mesmos criterios para todos os traballadores. E para rematar, quero visibilizar tamén un contraste que nos podría facer reflexionar a todas e todos. Mentras o Goberno Central, partido que sostén tamén esta alcaldía, está a estudar a aplicación dunha xornada laboral de 7 horas para o obxectivo de conciliar e mellorar a calidade de vida dos traballadores, nós, neste Concello, temos persoal dobrando a súa xornada de forma habitual. Por lo tanto, apoiaremos esta medida xusta de pagar as horas extras, pero tamén asumamos que hai un problema de fondo. E é que necesitamos máis persoal e necesitamos tamén aplicar criterios de xustiza e igualdade para todos e todas. Obrigado. Moi ben, moitas gracias por parte do Grupo Popular, señor Aulego. Ben, moi boa noite outra vez. Ben, é un punto que traemos de maneira recurrente todos os anos. Nos, en lógica de coherencia, imos votar a favor. Evidentemente, entendemos que estas horas están traballadas e feitas, e o feito de que haxa este número de horas extraordinarias, evidentemente, é unha manifestación de que temos un déficit de personal. Tamén somos conscientes das dificultades que hai na administración a hora de contratación por distintas normas, pero, como xa digo, en lógica coherencia, pois imos apoiar este punto. Moi ben, moitas gracias, señor Fernández. Sí, bueno, unha serie de puntualizacións. Bueno, o primeiro, o elemento común que temos entre todos, hai falta de persoal, sí, eso sabemos todos, pero estamos limitados pola taxa de reposición. Entonces, a cuestión é que aquí se ampliaría persoal, moitos departamentos se verían reforzados, pero a cuestión é que a taxa de reposición impide que podes ampliarse as plantillas. Prácticamente a taxa de reposición é traballador xubilado por traballador que se repone nese posto. Por tanto, podemos ampliar as partidas, as plantillas como nos gustaría? Non, esa cuestión. Que non se fai aquí política de persoal, que este goberno ten política de persoal. Bueno, este goberno que estamos aquí, pasamos 37 horas e medias ás 35, foi a pie de medida, estabilizouse o persoal laboral aquí, pasamos dunha temporalidade por riba do 40 e pico % a ter prácticamente unha temporalidade por debaixo do 5%, e acabamos de aprobar esa 12ª modificación da RPT. Precisamente que o que trata de retribuir dunha maneira moi significativa a todo o cadro persoal. Home, se iso non é intentar levar a cabo unha política de persoal axeitada e a máis sempre coa propia unanimidade de representación legal dos traballadores, pois non sei cal será. Todos os traballadores aquí tratamos de consideralos de primeira e se remuneran as súas horas extra conforme se figura na instrucción horaria, onde se establecen os criterios de cada departamento como se poden, ou cada necesidade como se pode retribuir. Por certo, tamén aprobada coa representación legal dos traballadores por unanimidade. Que sucede que hai traballadores que cobran 100% e outros o 50% en tempo de descanso ou en remuneración económica, pero iso é motivado por as propias necesidades do servizo, que é o que fai que se individualice esta circunstancia, porque pode haber departamentos que se compensa ao 100% o tempo de descanso
ou se remunera o 50%, esa propia compensación o que leva que cando o traballador ou traballadora disfruta dese tempo non acude ao traballo, polo que a súa non presencia o que fai precisamente deteriorar a calidade do servicio que se presta aos veciños e veciñas. E, lóxicamente, xa decía, se dá uns informes, os informes temos que lelos en toda a súa dimensión. A principal causa do incremento, como se di, é o incremento do valor hora. É o incremento do valor hora. Temos ese orzamento prorrogado do 24 que establecía unha cuantía económica para 25, pero 25 coas subidas aprobadas polo Goberno do Estado, máis ese 25, como decía na miña primeira intervención, desaprobación da 12ª modificación de RPT, o que fai que se incremente este valor e que, por tanto, se vexa ese incremento tan significativo das horas extraordinarias. En todo caso, lóxicamente, son traballos feitos polos traballadores e que quero agradecerlle a súa disposición. Todos esos traballos se fixeron e, por tanto, corresponde remuneralos. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda, señora Feijón. Efectivamente, claro que se avanzou algo en política de persoal, só faltaría máis, pero cando digo que non se fai unha política de persoal axeitada ás necesidades do Concello, refírome a que seguimos tendo departamentos colapsados, seguimos tendo departamentos sin xefaturas de servicio, seguimos tendo departamentos onde non hai postos intermedios, onde hai, por exemplo, bastantes auxiliares administrativos e non temos un administrativo, cando así os auxiliares teñen que facer precisamente o traballo de un posto superior que non lles corresponde. Seguimos subindo as horas extras. Se a isto lle chama a vostede ter unha boa política de persoal axeitada ás necesidades reais do Concello, pois entonces, sinceramente, creo que temos visións diferentes. Moi ben, moitas gracias. Señor García. Eu tiña dúas cuestións fáciles tamén de contestar. Se todas as baixas de traballadores que hai no Concello, e poño o exemplo de traballadores que están máis dunha semana de baixa, están cubertas e non se lle obriga a compañeros a cubrilas, e tamén se consideran que é xusto que haxa traballadores do Concello que poidan escoller entre cobrar cartos a final de mes polas horas traballadas ou se lles obrigue de certa maneira a ter que libralas, porque ao final pode ser que ese traballador ou traballadora prefira cobrar esas horas extra en cartos. Obrigado. Moi ben, moitas gracias, señor Aulego. Señor Fernández. Bueno, parece que estamos na fase de rogos e preguntas, pero, bueno, polo que comenta, bueno, o compañeiro do BNG, vamos a ver, eu creo que se fan determinado tipo de afirmacións, creo que vai calificaras un pouco de imprudentes dicindo que se lle obriga a xente. Aquí é unha proposta do servizo que se lle comunica ao traballo do traballador, o traballador ou traballadora, e dice si facelas ou non. Iso decir, permítame nese sentido que se lle obriga a xente, creo que é unha palabra, o primeiro, que non é certa e ademais totalmente desafortunada. E, como decía ao principio, o criterio de remuneración é que ven na instrucción horaria aprobado e conforme as necesidades e as propias particularidades do servizo, así se fan. Despois, respecto que da política de persoal, que decimos, volvemos ao mesmo, as propias limitacións que hai pola taxa de reposición e, lóxicamente, todas as medidas correctoras respecto do organigrama do Concello respecto dos diferentes postos de traballo que pode ser, ese é o compromiso que xa temos feito, se está traballando nese sentido, nesa nova fase de revisión da RPT que acordamos cos traballadores e traballadoras. E nos traballadores e traballadoras aprobamos de unha parte esa 12ª modificación da RPT nos términos que se fixo para continuar traballando como así estamos facendo nesta modificación do organigrama de recalificación dos postos de traballo e de fichas coas diferentes competencias profesionais para adaptalos aos tempos actuais. Eso é no que estamos traballando. Por tanto, é unha política que creo que é adecuada e a política consensuada coa representación legal dos traballadores. Moi ben, moitas gracias. Vamos a proceder á votación do punto, unha vez debatido. Votos a favor? Grupo Socialista, Grupo BNG e Grupo Popular. Votos en contra? Abstencións? Espazo común. Agora vamos ao punto 10º. Propóñolle, se lle parece, que debatamos conxuntamente o punto 10º e o punto 11º, porque van unidos e van vinculados todos coa revisión de precios da telleira, aínda que despois os votemos de maneira individual. Estamos de acordo en debatilos todos? Sí. Pois
Pasamos entonces a debate do punto 10º e do punto 11º. O punto 10º, a revisión de prezos do contrato de concesión de xestión e mantemento do Centro Deportivo Municipal de Telleira por o exercicio 2026, e o 11º é a aprobación inicial da modificación da ordenanza número 1 reguladora do prezo público pola utilización do Centro Deportivo Municipal a Telleira. Ten a palabra a conselleira, señoras e señores. Moitas grazas. Bueno, pois efectivamente, como todos os anos, traemos a solicitude de actualización do IPC. Como ben saben, a empresa adxudicataria do contrato da concesión da xestión e explotación do Centro Deportivo a Telleira, Servicio, Cultura e Deporte e Recreación, o día 4 de setembro de 2024 solicitou a modificación da ordenanza reguladora do prezo público pola utilización do Centro Deportivo Municipal a Telleira, así como a aprobación da revisión do precio do contrato para o exercicio do 2025. A cláusula 22 do prego de cláusulas administrativas particulares que rexe este contrato indica que con carácter anual e previos os oportunos trámites actualizaránse as tarifas conforme a variación experimentada polo IPC galego. Tendo en conta o punto anterior, o escrito presentado pola empresa, habería que ter en conta a variación de IPC desde xullo de 2024 a xullo de 2025. A variación deste sistema do IPC sería de 2,3%. A variación deste precio o que conleva é a modificación da ordenanza que variaría as súas tarifas, que como ven no expediente, por dicir algúns datos, a matrícula que antes era 25,76 pasaría a 27,96, unha suba de 2,2 euros, un aboado individual con servizo deportivo de 25,76 a 27,96, o mesmo prezo, un 2,2 euros a maiores, despois unha entrada de adulto a piscina de 4,46 a 4,34, que incrementaría 38 céntimos. Bueno, Moi ben, abrimos primeira tenda. Señora Feijóo. Bueno, este é algo que está establecido así no propio contrato e ademais que conta cos informes favorables, polo que anunciamos o noso voto a favor, non sin antes incidirlle a concelleira en que a concesionaria, ademais de dereitos, tamén ten obrigas, polo que agradecemos que este vixiante para que a empresa cumpla con todas as condicións do contrato e non só cas súas pertinentes. Moi ben, moitas gracias. Señora Seijas. Ben, efectivamente, como decía a compañeira de Espazo Común, creo que todos e todas temos claro do clarísimo que a concesionaria ten os seus dereitos. Non a mágoa é que pois non ten tan claro as súas obrigas, porque, bueno, a realidade é que seguimos vendo como se reducen clases, como da condensación que hai nas aulas, pois nunha clase de 45 minutos é casi imposible non esvarar, que as baixas dos monitores non se cubren, luces que non se cambian dende fai anos, e así podría seguir estendéndome, pero bueno, creo que non é o caso, non? E aparte temos o tempo limitado. Calquer usuario ou usuaria do Big One que nos este a ver ou que este aquí, pois sabe cal é a realidade, non? Eu só intento trasladalo para aqueles que non a coñezcan de primeiro lugar, de primeira man. E saben que é o peor de todo isto para nós? Pois que a obriga de velar que a concesionaria cumpra coas súas obrigas, valga a redundancia, é do goberno. E, ao noso parecer, pois non se está a facer. As evidencias están aí. Pero, bueno, vou a poñer un exemplo que creo que clarifica moi ben o que digo. No prego, fálase de que a concesionaria ten a obriga de relacionarse co Concello e tamén no propio centro de utilizar o galego, que temos aquí, unha vez máis, o informe onde piden a actualización dos prezos en castelán e que nin se molestan en disimular. E saben que pasa? Como sempre, nada. E, bueno, xa para corrixir un momentiño, porque efectivamente se son o como subo o prezo, pero sin o IBE. Entón, eu creo que é millor que lle digamos a xente que hoxe ten unha cuota individual de aproximadamente 32 euros vai a pasar a pagar 33,6. Ben, o BNG cree que os servicios públicos teñen que ser de calidade e que debemos de velar polo interés público. Entón, nós, cando a concesionaria cumpla con todas as súas obrigas, non teremos ningún problema en votar a favor deste punto, para facer cumprir tamén os seus dereitos. Pero mentres esta situación perdure no tempo, non podemos apoiar isto, e por iso imos votar en contra deste punto. Moi ben, moitas gracias. Polo Grupo Popular, señor Oulego. Ben, boa noite outra vez. Ben, evidentemente estamos ante un contrato administrativo que é obvio que ten obrigas e ten dereitos, iso está claro. Cada un
O Brias ten o seu cauce para exixirse e cada un dos dereitos o mesmo. Aterrizando o que hoxe traemos a debatir aquí, que non é máis que unha subida de prezos recollida na cláusula 22 do contrato, en tanto en cuanto é unha obriga legal, porque os prezos hai que actualizarlos conforme di o contrato que é o IPC, tendo en conta que temos uns informes a favor, pois votar a favor desta actualización. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra a señora Señorís. Bueno, simplemente agradecer aos compañeiros que van a votar a favor deste punto e por aclarar a Rosalía, nos cada 3 meses mantemos reunións nesa comisión de seguimento que temos. A parte deso, eu intercambio correos, falo con Javier e lle podo dicir que eu con Javier falo en castelán. Eu a persona que fai a petición, pois é que non sei nin o coñezo, podo lle dicir. Non sei se é galego falante, se non é galego falante. Pero lle digo, e lle podo decir que aínda falei a semana pasada con Javier, pois para saber como iba todo o tema de instalación, me dixo que estaba todo ben, que de feito sí que en setembro houbera algunha problemática cos monitores do centro deportivo, pois bueno, porque cada un está no seu dereito de escoller o seu camiño laboral e mellorar as súas condicións, pero que nas clases de outubro, tanto na sala de actividades dirixidas como na sala de musculación, que foron o mes que máis usuarios e usuarias tivo. Podolle dicir que a min aquí as únicas persoas que me trasladan as deficiencias que hai no centro deportivo son vostedes e 2 ou 3 persoas máis que pasaron por aquí, que de toda a cantidade de usuarios, sí, obviamente, teñen que ter en conta, pero, bueno, que e na medida que podo, eu lle traslado e se van solventando esas deficiencias. Moitas grazas. Moitas gracias. Oímos unha segunda quenda. Señora Feijóo. Nada, simplemente decir que ao mellor o que se debería facer é poñer unha folla de reclamacións ou de queixas e suxestións dentro da telleira para que poidan manifestar as súas queixas. Señora Seixas. Si, nada, o primeiro quero preguntar, a ver se eu entendín ben, quixo decir que vostede co director se comunica en castelán, creo que se equivocou, que quería decir en galego, vale. De todas formas, dime o do informe, eu non sei de onde é a persoa que fai o informe, pero está firmado en Ames, a 15 de setembro de 2025. Entón, é que me dá igual de onde sea, é que a obriga do prego é que o fagan en galego, entón a mí non me importa que este na súa oficina en Madrid, en Cambados, en Pontevedra ou onde este, é que o ten que facer en galego, porque así o exixe o prego, igual que lle exixe moitas outras cousas que non están a facer. Despois, o que comunica das queixas. Claro, porque sabe vostede onde poñen as queixas? No xinasio municipal. Esa pregúntelle, pídalle que lle mande as enquisas que fan por correo electrónico, donde piden valorar o centro, a ver cales son os datos. Pídalle que mande todas as queixas que lle poñen os usuarios e os correos que non contesta. E o mellor así cambia o conto. Despois, que siga habendo as mismas clases. Só vou dar un exemplo. Clase de bike, luns e mércores ás 20:15. E venres ás 19:30. Pode entrar na aplicación agora mesmo e ver como non se está a dar e antes se daba. Así que non se dan as mesmas clases que se daban fai uns anos, non fai uns anos, fai uns meses. E isto sabes que se debe a que un monitor está de baixa e non foi sustituído. Eu non sei se o sustituíron ou non, vostede di que sí, pero parece ser que a quen colleron para o posto non sabe facer o traballo que facía o antigo monitor. Graciñas. Moi ben, moitas gracias, señora Ulego. Por unha duda, entonces teñen de reclamacións para presentar reclamacións ali, non? Teñen, é que é obligatorio. Non, pero digo, como dixo que se recollían, hai ali para recoller, porque é obligatorio por lei, ademais, que teñan para recoller, non, pero por aclarar simplemente, non? Señora Feijóo xa teñen para recoller ali queixas, sí. Procedemos a, segundo turno. Perdón. Nada, bueno, con respecto a todo o que me traslada a concelleira Seijas, pois na próxima reunión lle pedirei que me traslade todo eso e despois, bueno, quero lanzar unha lanza a favor de todos eses monitores que están empezando, porque efectivamente eu entendo e nos pasa a nós tamén nas nosas escolas deportivas e nas actividades de promoción da saúde, que nós moitas veces estamos acostumbrados a un monitor ou unha monitora que imparte unha clase e no momento que esa persoa pois se vai, pois, bueno, pois temos aquí queixas porque o outro daba mellor, porque a outra facía así, a outra facía andando. Tamén temos que pensar que hai monitores que están empezando e tamén hai que dar unha oportunidade. Obviamente, os anos, pois, dan, pois, esa
esa formación, non? Que moitas veces pois que non temos pois no TAFAZ ou no INEF ou en cursos complementarios de distintas disciplinas deportivas. Entonces, bueno, eu de todos os xeitos preguntarei por este monitor de vai a ver que é o que pasa e lle direi que na medida do posible que cubran esas baixas. Moitas grazas. Moitas gracias. Procedemos a votar primeiro o punto 10º, que é a revisión de prezos do contrato da concesión de xestión e mantemento do Centro Deportivo Municipal de Telleira para o exercicio 2026. Votos a favor? Grupo Socialista, Grupo Popular, Espazo Común. Votos en contra? Grupo do BNG. Moi ben, moitas gracias. E votamos agora o punto 11º, que é a aprobación inicial da modificación da ordenanza número 1, reguladora do prezo público para a utilización do Centro Deportivo Municipal a Telleira. Votos a favor? Grupo Socialista, Grupo Popular e Grupo Espazo Común. Votos en contra? Grupo do BNG. Moi ben, moitas gracias. Agora pasamos á parte non resolutiva e tal como acordamos na Xunta de Portavoces anterior ao Pleno, vamos a introducir, vamos a votar a introducción na orden do día dunha declaración institucional contra a violencia, contra quen maltrata e contra quen a nega ou relativiza. Explicar que esta é unha moción que nos chega desde a FEGAN, coa aportación dun párrafo, dunha frase, dun párrafo exactamente do grupo do BNG, que a súa vez habían presentado unha moción e que acordamos, unha vez que se presentaba esta declaración institucional, retiraban eles a súa moción. Entón, o primeiro que temos que votar, secretaria, ou a inclusión no punto de orden do día, non? Votos a favor de incluir a declaración institucional. Unanimidade. Moitas gracias. Pasa entonces a darlle lectura á declaración institucional. Dende o rexeitamento e condena unánime á violencia machista que sofren as mulleres, o Concello de Ames conmemora este 25 de novembro lembrando ás 3 irmás activistas da República Dominicana asesinadas e inspiradoras desta data internacional. Facémolo nas portas dos nosos concellos e diputacións, pero tamén nas rúas, nas prazas, nos centros educativos e nos lugares de traballo. Desde o Concello de Ames somos conscientes da urxencia de erradicar unha violencia que, polo feito de ser mulleres, continúa a ser estrutural na nosa sociedade. Reafirmamos o noso compromiso firme e irrenunciable para poñer fin á violencia contra as mulleres. Como recolle o Convenio do Consello de Europa, Convenio de Istambul, a natureza estrutural da violencia contra as mulleres está baseada no xénero e constitúe un dos mecanismos polos que se mantén as mulleres nunha posición de subordinación respecto dos homes. Este ano cúmprense 30 anos da cuarta Conferencia Mundial sobre a Muller, Pequín, 1995. Un fito histórico na defensa da igualdade. Alí, 30.000 persoas e representantes de 189 gobernos afirmaron que a violencia de xénero nace das pautas culturais que perpetúan a inferioridade das mulleres e que a súa erradicación é esencial para a igualdade, o desenvolvemento e a paz. En 2025, 32 mulleres foron asesinadas no Estado polas súas parellas, 2 delas en Galicia. Ademais, 3 menores foron asesinados en contextos de violencia de xénero, sumando xa 65 desde 2003. O último informe do Observatorio contra a Violencia Doméstica de Xénero do Consello Xeral do Poder Xudicial advirte dun incremento do 5% nas denuncias en Galicia respecto ao ano anterior. Por todo isto, hoxe e cada día do ano, o Concello de Ames manifesta a súa máis rotunda condena ante todas as formas de violencia contra as mulleres. Condenamos cada acto, a cada agresor e tamén a quen nega, minimiza ou xustifica a existencia desta violencia. O negacionismo non só fere a memoria das vítimas, senón que desprotexe as que sofren e debilita o compromiso social necesario para combatela. Negar ou relativizar a violencia machista e contribuir á súa persistencia, e fronte a iso, as institucións galegas deben manterse firmes, unidas e comprometidas. Sabemos que a desigualdade estrutural segue presente na vida das mulleres. Os estereotipos e patróns de xénero continúan nos ámbitos da economía, da cultura, da política e do deporte, atacando o corazón mesmo da liberdade e da democracia. A súa expresión máis cruel é a violencia de xénero, alicerzada nun sistema patriarcal que perpetúa o control e a desigualdade. Debemos erguer a voz por aquelas mulleres que atopan máis barreiras para acceder á información e á protección, mulleres con discapacidade, maiores, migrantes ou que non dominan as nosas linguas.
Seguiremos traballando para garantir os seus dereitos con servicios e recursos adecuados en condicións de plena igualdade. En Ames, esta corporación, así como todo o persoal municipal, póñense a carón das vítimas e das súas familias para dicirlle que non permitirán que se vulnere o principio de igualdade nin se normalice esta violencia. Un crime contra os dereitos humanos que nos empobrece como sociedade. Contamos cun amplo marco legal, xudicial e de protección. A Lei Orgánica 1/2004, a Lei Galega 11/2007 e o Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, que debemos seguir reforzando tamén desde o ámbito local. Neste ano en que a Lei Galega para a Prevención e o Tratamento Integral da Violencia de Xénero cumpre 18 anos, é aínda necesario desenvolver algunha das medidas que recollía para garantir unha efectiva actuación fronte á violencia machista. É preciso garantir o acompañamento psicolóxico na atención primaria, aumentar as axudas económicas ás vítimas, adaptándoas á carestía da vida, establecer axudas periódicas para as vítimas de violencia sexual, garantir a formación do persoal que traballa na primeira liña de atención á violencia machista, establecer un plan de educación afectivo sexual no ensino ou o reforzo de recursos económicos ou humanos no CIN. O Concello de Ames quere recoñecer o compromiso da cidadanía galega e da veciñanza de Ames na loita contra a violencia machista, animando a actuar como unidade e a rexeitar con firmeza os comportamentos violentos e a quen os ampara. As mulleres dicimoslle con toda convicción hai saída e non están soas, nin hoxe nin nunca. Neste 25 de novembro, Día Internacional pola Eliminación da Violencia contra as Mulleres, reafirmamos o noso compromiso coas políticas públicas centradas na prevención e a erradicación da violencia de xénero e tendemos a man a colaboración con outras administracións e xentes sociais que interveñen neste ámbito. Por todo o exposto, a Corporación Municipal manifesta o apoio ás accións e movilizacións convocadas polo movimento feminista galego neste 25N. O compromiso co Pacto de Estado contra a violencia de xénero, solicitando máis recursos para o seu desenvolvemento, entendendo o noso papel de administración local como o primeiro punto de acceso, apoio e asesoramento para as mulleres vítimas de violencia machista e as súas familias. A vontade de continuar a desenvolver campañas a prol da igualdade e pola eliminación da violencia contra as mulleres, a petición á Xunta de Galicia de incrementar o orzamento destinado aos centros de información ás mulleres para baixar as ratios e garantir o desenvolvemento de traballo preventivo e de intervención. Procedemos á votación. Votos a favor da declaración institucional. Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 13º, sería, reordenando a orde do día, que é moción política do Grupo Municipal Popular para a mellora da seguridade vial na DP 0206 ao seu paso polo Concello de Ames. Ten a palabra, 2 minutos, a señora Agra. O Camiño de Santiago constitúe un dos principais eixos culturais, turísticos e económicos de Galicia. O seu paso polo termo municipal de Ames representa un importante activo patrimonial e social. En concreto, o tramo que discorre pola estrada provincial DP0206 no lugar da Agrela, no Concello de Ames, presenta na actualidade condicións de tránsito pouco seguras para os milleiros de peregrinos e veciños que o percorren a pé debido á ausencia dunha senda peonil. Esta situación supón un risco para a seguridade vial e unha disminución na calidade do percorrido do Camiño de Santiago, declarado Patrimonio Mundial pola UNESCO e primeiro itinerario cultural europeo. Ademais, contradí os principios de accesibilidade e mobilidade sostible que deben rexer as actuacións municipais, especialmente en zonas de alto valor cultural e turístico. A construción dunha senda peonil permitiría mellorar a seguridade de peregrinos e veciños da zona, potenciando o valor patrimonial e turístico do Camiño de Santiago. A súa vez, promovería a mobilidade peonil sostible e no medio natural, favorecendo a integración paisaxística e ambiental deste espazo. Por todo o anterior, considerase prioritario que o Concello de Ames exixan á Deputación da Coruña que leva a cabo unha intervención nesta estrada da súa titularidade. Por todo exposto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Ames propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Exixir á Deputación da Coruña que inicie os traballos necesarios para a redacción e posterior execución dunha senda peonil na estrada provincial DP0206 ao seu paso polo lugar da Agrela, no treito do Camiño de Santiago, garantindo a súa integración paisaxística e priorizando a seguridade dos usuarios. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda, señora Feijóo.
Bueno, dende Espazo Común adiantamos o noso voto favorable a esta moción, xa que compartimos plenamente o seu obxectivo principal, que é mellorar a seguridade vial e garantir un tránsito seguro e accesible para veciños e peregrinos no tramo da estrada provincial de P0206 ao seu paso pola Grela. O Camiño de Santiago é un símbolo cultural, histórico e espiritual de Galicia como patrimonio mundial e o seu paso polo noso concello constitúe un valor engadido que debemos coidar, mellorar e protexer. É a porta de entrada ao noso concello, a presentación do noso concello e, polo tanto, creo que deberíamos estar todos e todas de acordo que este tramo presenta deficiencias evidentes de seguridade, especialmente pola falta dunha senda peonil que permita o desplazamento a pé en condicións adecuadas. Estamos a falar dun espazo percorrido cada ano por milleiros de persoas, peregrinos, pero tamén veciños, que se ven obrigados moitas veces a camiñar pola beiravía dunha estrada que ademais ten bastante tráfico, asumindo, polo tanto, riscos innecesarios tanto para eles como para os vehículos que pasan por ali, polo que nos parece unha demanda razoable, necesaria e tamén solicitada pola veciñanza. Ademais, que si é unha intervención respetuosa co medio natural e ca paisaxe, reforzará tamén o atractivo da zona. Moi ben, moitas gracias. Señor Espinosa. Boa noite a todos e a todas. Simplemente sabendo do estado da estrada, dos problemas derivados da veciñanza, anunciamos o voto favorable. Obrigado. Moi ben, moitas gracias. Señor Fernández. Sí, moi boa noite de novo. Bueno, efectivamente, coincidimos coa demanda que se plantexa nesta moción por parte do Grupo Popular. Xa no ano 20, creo esquecer que xa por parte deste goberno xa se intentou algún tipo de actuación ao respecto coa Diputación, tamén da man do propio Concello de Teo, precisamente para garantir a seguridade peonil, tendo en conta, como aquí se di, efectivamente, o amplo uso que está facendo por parte de peregrinos do Camiño Portugués. E a parte que xa un tramo xa moi consolidado urbanísticamente, con moito tráfico de máis rodado, e que, lóxicamente, necesita algún tipo de intervención ao respecto. Esperamos contar, neste sentido, coa propia Diputación da Coruña que sexa sensible a esta demanda. Xa no seu momento xa se fixo unha intervención en Biduído, o tramo que va desde as Mimosas hasta Biduído de abaixo. Esperamos que, con esta moción, incidir en que ese tramo que queda pendente en Agrelo se leve a cabo. Nesse sentido, por tanto, por a moción, anunciar o noso voto favorable. Moitas gracias. Ten a palabra a señora Agra. Vostedes mellorarían unha estrada na que cada ano percorren veciños e veciñas deste concello, ademais case 200.000 turistas ao ano. Nesta moción que se presenta, poñemos en valor un dos principais eixos culturais, turísticos e económicos de Galicia e do noso concello, o Camiño de Santiago. O seu paso polo término municipal de Ames representa un importante activo patrimonial e social para o desfrute de toda a veciñanza e dos case 200.000 turistas e peregrinos que pasaron polo noso concello no que vai de ano realizando as rutas que proveñen derivadas do Camiño Portugués. Brindar seguridade no Camiño de Santiago debe ser vital para o noso concello, para o benestar dos nosos veciños e tamén de quen nos visita. Por iso, trasladamos á Diputación da Coruña a necesidade dunha senda peonil para o tramo que discorre por estrada provincial de P206 no lugar da Grela. A mellora este tramo é unha demanda inequívoca onde a construción dunha senda peonil permitiría mellorar a seguridade de veciños e peregrinos da zona, potenciando o valor patrimonial e turístico do Camiño de Santiago. A súa vez, promovería a mobilidade peonil sostible e no medio natural, favorecendo a integración paisaxística e ambiental deste espazo. Neste sentido, considérese prioritario que o Concello de Ames exixa a Deputación da Coruña que leve a cabo unha intervención nesta estrada da súa titularidade e que se inicien os traballos necesarios para a redacción e posterior execución dunha senda peonil na estrada provincial ao seu paso polo lugar da Grela, no treito do Camiño de Santiago, garantindo a súa integración paisaxística priorizando a seguridade dos usuarios. Mellorar a seguridade viaria debe ser unha responsabilidade pública. Nesta moción non só se trata de patrimonio, paisaxe ou cultura, senón tamén de mellorar a seguridade e a vida dos nosos veciños e da xente que nos visita. Así pois, tamén poñemos en valor o que é o Camiño de Santiago, primeiro itinerario cultural europeo ben declarado como Patrimonio da Humanidade pola UNESCO. Neste eido, Ames é un concello que debe reforzar os seus recursos turísticos e patrimonio, mellorar esta estrada cunha vía peonil e seguir apostando polo patrimonio xacobeo e polo noso entorno natural e paisaxístico, pois é relevante que todo tenda a seguir un proxecto que se integre co entorno. En definitiva, a seguridade da nosa veciñanza e da xente que nos visita é unha prioridade para o PP de Ames e a defensa do noso patrimonio tamén, e xa vexo que tamén dos nosos compañeros dos outros grupos, os cales agradezco o voto a favor. Moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Señora Feijóo, señor Espinosa, señor Fernández, señora Agra. Procedemos a votar entonces. Votos a favor da moción. Unanimidade. Moitas gracias.
Pasamos agora ao punto 14º, que é moción política do Grupo Municipal Popular sobre os vertidos no río Sar provocado polas obras de construción da nova depuradora de augas residuais de Asilbouta, en Santiago de Compostela. Ten a palabra o concelleiro, señor Reiroa. Bueno, boa noite, moi brevemente, como todos xa temos aquí a moción diante, como todos sabemos, o pasado fin de semana do 11 e 12 de outubro detectouse a aparición de verquidos no río Sar, que no treito que discorre polo noso concello. Si ven a orixe, pois viña nun punto un pouco máis arriba do río, concretamente no concello de Santiago. Ao parecer, polas informacións que fomos coñecendo pola prensa, porque por parte do goberno municipal pois non se lle trasladou aos distintos grupos ningunha información, este verquido pois produciuse no trasvase na posta en funcionamento das obras da nova edar da Silbouta e foi o que ocasionou que a desconexión de un dos tanques que había na antigua depuradora para a posta en funcionamento da nova, pois se verquise unha serie de materia orgánica ao río, causando pois unha serie de un importante dano medioambiental, como así o calificou o propio goberno municipal. Por todo iso, pois o que se propoñen son, moi de xeito sucinto, unha serie de acordos. En primeiro lugar, condenar os verquidos producidos no río Sar como consecuencia das obras da nova edar da Silbouta, instando a empresa pública Aquaes, como directora da obra, a asumir a súa responsabilidade e executar con urxencia as actuacións necesarias para reparar o dano medioambiental causado. Exixir tamén a Aquaes ao Ministerio de Transición Ecolóxica e Reto Demográfico que investiguen a orixe e o alcance das consecuencias dos verquidos e todos os danos que foron causados ao ecosistema. Tamén se acorda recoñecer e poñer en valor a labor de Augas de Galicia pola súa rápida resposta dende o minuto 1 por parte de Augas de Galicia, pois se trasladaron ao lugar técnicos de Augas de Galicia para avaliar o problema e intentar adaptar as solucións ante a falta de coñecemento das causas do verquido. Instar tamén ao Concello de Santiago como titular da antigua edar e da nova, unha vez que sexa posta en funcionamento, a colaborar activamente na supervisión e control da obra, exixindo tamén a Aquaes o cumprimento de todas as medidas ambientais e solicitar ao Concello de Ames que requira información detallada e actualizada a Aquaes e ao Ministerio e ao Concello de Santiago que reforce o seguimento do estado do río Sar no seu termo municipal e que manteña informada a cidadanía sobre as actuacións realizadas, as medidas adoptadas e o proceso de reparación medioambiental. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda, señora Feijóo. Bueno, creo que esta moción poderíamos haber presentado calquera dos grupos que estamos hoxe aquí sentados, xa que o que aconteceu a semana pasada co vertido procedente das obras da edar da Silbouta é absolutamente inadmisible. Non estamos a falar dun feito menor, senón dun episodio grave de contaminación que afectou directamente o xa maltreito río Sar. Con el, ao medio ambiente, a saúde pública e a imaxe dos concellos polos que atravesa, entre eles o noso concello Río Sar, como todos sabemos, é un espazo natural e ecolóxico que debemos preservar. Non podemos permitir que en pleno 2025 se sigan producindo estos vertidos contaminantes como consecuencia da falta de control e responsabilidade dunha empresa concesionaria que está xestionando un servicio público esencial como o tratamento de augas residuais, por moito que este en obras. Cando unha empresa, lóxicamente, comete estos errores que perxudican o medio ambiente e poñen en risco ben común, ten que asumir as responsabilidades. Non abonda con excusas técnicas nin con comunicados, sino que, ademais, fai falta transparencia, investigación e, sobre todo, compromiso real para que isto non volva a suceder e para que, ademais, se solvente o que pasou. O que aconteceu na edar de Silbouta non pode quedar nun susto máis. É a demostración de que os controles ambientais e administrativos non funcionaron como deberían, e iso debe facernos reflexionar sobre a necesidade de reforzar a vixiancia e a coordinación entre administracións, porque, como dixen, a protección do medio ambiente é unha cuestión de responsabilidade colectiva, de defensa do noso territorio e do futuro das nosas veciñas e veciños. E isto, a verdade é que non é nada novo. O río Sar leva pedindo axuda xa fai moitos anos. Agora ben, dito isto, tamén teño que decir
que sexa o Partido Popular pois quen presente esta moción e que queira poñer en valor a Augas de Galicia, que ollo, non dubido que neste caso actuase con premura, pero é ter un pouquiño de falta de memoria, tamén hai que facer un pouquiño de autocrítica e non defender tanto un ente que ten como su director xeral de xestión e obras hidráulicas o señor Agustín Hernández, exalcalde de Santiago, que recordemos quería montar unha depuradora na fábrica do Pego. Polo tanto, como digo, o cuidado do medio ambiente é algo que debemos ter todos e todos presentes e non só cando acontece un suceso destas características para intentar sacar algo de rédito, igual que lembramos a necesidade de que todas as administracións con competencias en saneamento e depuración teñan que adoptar as medidas necesarias para garantir que as súas instalacións cumplan cos parámetros establecidos, contribuindo así á mellora da calidade das augas. Bueno, moitas gracias polo grupo do BNG. Señora Pampín. Hola, moi boa noite a todos e a todas. Eu non sei se me estou saltando cuestión de orden, pero tal e como presentamos unhas emendas, lóxicamente o relatorio, a defensa da moción, no noso caso, cando menos, está supeditado a saber se esas emendas son aceptadas ou non. Entón, non sei se estou facendo mal ou non, pedindo que se digan as emendas ou cando menos se digan se aceptan ou non. Usted na súa intervención dos tantos 4 minutos pode dar lectura a esas enmendas e despois, cando lle toque a quenda o intervinte ou que defenda a moción por parte do Partido Popular, xa nos dirá se as acepta ou non. Vale. Vou poñer o tempo desde o principio para que non digades despois. Ben, bueno, eu creo que todas as persoas que estamos aquí hoxe lamentamos esta vertedura e, por suposto, o dano que ocasionou. E tamén creo que todas as entidades involucradas, a quais como empresa pública estatal que está executando a obra, Augas de Galicia como entidade encargada da autorización, controle, vixianza permanente dos vertidos e mesmo o Concello de Santiago como titular da depuradora e da autorización pertinente lamentan o acontecido, tendo en conta ademais, como falaba a compañeira Luisa, que estamos a falar dun río Sar que leva máis de 20 anos sufrindo os efectos dunha depuración deficiente. Polo tanto, dende o noso grupo compartimos totalmente a preocupación. É precisamente esa preocupación que entendemos que é compartida por todos os grupos da Corporación Municipal a que fai que non entendamos de todo ben o xeito de actuar do goberno do Partido Socialista. No noso caso, enterámonos da vertedura e, sobre todo, de como procedeu o goberno de Ames ao respecto desta, pola prensa e polos medios de comunicación. Como sempre, o goberno do Partido Socialista e concretamente o seu alcalde, Blas García, máis preocupado pola foto que por calquera outra cousa. Non existiu, nin existe actualmente, ningunha comunicación por parte do alcalde e moito menos polo concelleiro de Medio Ambiente no que se nos trasladara ningún tipo de información relacionada con esta vertedura tan importante para o noso concello. Bueno, a comunicación que tivemos foi a través das redes sociais do señor Javier Antelo, no que decía textualmente: por que apenas dixeron nada o Partido Popular de Ames e o Bloque de Ames ante un dos vertidos máis graves no río Sar? Resulta sorprendente que isto dixera o concelleiro de Medio Ambiente nun post no que compartía unha nova da Voz de Galicia na que se falaba dunha denuncia presentada en nome do Concello de Ames ante a Fiscalía de Medio Ambiente. Concelleiro de Medio Ambiente que non trasladou ningún tipo de información á oposición relacionada co incidente ocorrido. Si, mentres no Concello de Compostela traballaban con dilixencia, o concelleiro responsable en Ames estaba nas redes sociais sinalando a oposición. Como é posible que non nos enteráramos hasta este momento de que o Concello de Ames presentara unha denuncia? Como é posible que non se dera traslado desta información a todos os grupos que conformamos a Corporación Municipal? A través das canles de comunicación interna que usamos as portavoces municipais dos diferentes grupos políticos de Ames,
infórmansenos de cuestións importantes, como, por exemplo, a proposta de programación que acordaron en Ames Radio, o encargo dunhas botellas térmicas para os plenos, ou mesmo a intención de levar as medallas do Concello a un determinado acto. Por que non se nos informou de algo tan importante como esta vertedura e da denuncia presentada ante a Fiscalía? Pois vese que o Goberno socialista estaba máis preocupado por culpabilizar o Concello de Santiago que por informar a veciñanza e a corporación municipal. Entendo que coa única pretensión de querer sacar rédito político dun lamentable episodio de contaminación medioambiental. Sigo despois. Muchas gracias. Perdón. Na seguinte intervención. Muy bien. Señor Antelo. Sí, bueno, boa noite a todas e a todas. Hoxe, bueno, vemos aquí trae un termo que é o de irresponsabilidade que podemos ver por parte de algúns grupos xa cando se presentou a aprobación da ordenanza do lixo e falando que fixo a referencia a miña compañera do bloque de antepoñer os intereses electorais dixo de nós, de antepoñer os intereses electorais, eu creo que deberían de ver eles si son eles que antepoñen os intereses electorais ou somos nós, realmente. Teño escrito todo, bueno, teño aquí un escrito, pero eu antes vou a facer referencia sobre todo á falta de información, porque tanto Pablo como a compañera do BNG, como Escarlata, fixeron referencia que non foron informados. Basicamente, non foron informados porque nós non tiñamos información. Que información queredes que vos demos se non temos información? Despois, hai outra cousa que tamén o non coñecer que había un vertido... Sinceramente, non sei se viñeron por Bertamiráns, porque dentro do domingo ata o mércores o cheiro era nauseabundo. Podíase deber lóxicamente a calquera outra cousa, pero pensar un pouco que podría ser un vertido que proviña do río Sar, sobre todo porque ao arrimarse ou pasar por cerca do río Sar, aquelo era insoportable. E falaba antes de irresponsabilidade. A irresponsabilidade é que antes, ante un dos maiores verquidos e falando da información, pois que nin o Concello de Santiago como propietaria da EDAR da Silvouta nin Aguas de Galicia como a encargada de autorizar os vertidos informaron ao Concello de Ames do sucedido nin das súas consecuencias en toda a semana que durou a crise. E irresponsabilidade, pois sí, tamén é que os grupos da oposición non se pronunciaron nos días máis graves, quizáis, bueno, pois porque digo quizáis, porque o BNG goberna no Concello de Santiago e o PP goberna na Xunta de Galicia, ou quizáis porque ao mellor recibiron ordes de non facelo. Irresponsable tamén é, por suposto, a quais, e o decimos con total claridade, que pertence ao Ministerio de Transición Ecolóxica e ao Reto Demográfico, que tamén culpabilizámolos eles por non poñerse inmediatamente en contacto con nós para decirnos que o que estaba sucedendo na EDAR. Nós podemos entender que isto pudo ser un accidente, produciuse no trasvase entre os colectores vellos, por certo, os colectores vellos da EDAR de Santiago, xestionados por Viacua, empresa pertencente ou que fai a xestión a través do Concello de Santiago, prodúxose no trasvase do colector vello, dos residuos que existían no colector vello, aos colectores novos atascáronse as vías, e o que fixo foi que se volvera para atrás eses residuos e rebordaran, e así estuvo durante bastante máis de 24 horas rebordando todos esos residuos sin tratar ao río Sar. Nós iso podemos entendelo como un accidente, pero que nós non entendemos é sobre todo o desprezo que se fixo ao Concello de Ames con esa falta de información, esa tibieza, como xa utilizamos eses adxectivos noutros momentos, non? Se alguén respondeu ante este suceso foi Aguas de Ames, a que queremos poñer en valor o seu traballo nesta moción, e quería decir ao Grupo Municipal Popular que queremos facer esa emenda, nós queremos propoñer incluir esta emenda, e cito textualmente, recoñecer e poñer en valor o traballo realizado pola empresa municipal de augas de Ames que dende o primeiro instante estivo realizando labores de vixianza e control da vertedura. Sigo despois.
Moi ben, moitas gracias. Señor Beiroa. Ben, en canto á enmenda, non hai ningún inconvinte en aceptar a enmenda que propoñen, porque, como decía ao principio da minha intervención, isto non se trata dunha moción política, si ben debería ser igual pois unha declaración institucional, porque creo que todos os grupos compartimos a nosa preocupación, que é o estado no que se atopa o río Sar, e especialmente despois a raíz deste tan desafortunado vertido por parte de Aquaes, empresa dependente do Ministerio de Transición Ecolóxica. Eu creo tamén que o concelleiro de Medio Ambiente, e quizáis por un afán de protagonismo, non sei moi ben por qué, meteu un pouco a pata e tivo unhas palabras un pouco desafortunadas nas redes sociais. O importante non é os feitos, o importante é o estado no que está o río Sar e o dano medioambiental causado por Aquaes. En relación ao que decía da falta de información que non tiñan para trasladarlle aos distintos grupos municipais e que califica como de desprecio ao Concello de Ames, ao que se despreciou ao Concello de Ames por parte do Concello de Santiago e por parte de outras administracións ao non brindarles información, entendo que o desprecio se debeu por parte deste goberno municipal, quizáis tamén por vostede mesmo ao resto de grupos da corporación que representan a todos os veciños de Ames, ao non trasladar a información da que disponía, ou acaso vostede non tiña información cando foron a presentar unha querella á Fiscalía de Medio Ambiente ou ao Seprona ou á Policía Autonómica, que foron simplemente por sacarse unha foto, non tiñan información, estaban os organismos competentes actuando, a que foron entón, se non tiñan máis información que para plasmar nestas denuncias e nestas querellas. Como digo, non se trata de buscar culpables, sino de remediar o dano medioambiental causado, e por eso, se hai que poñer en valor o traballo de todas aquelas persoas que actuaron, non hai ningún inconveniente por parte do Partido Popular. Moitas gracias. Bueno, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Señora Feijón. Bueno, pois a verdade é que, sin que sirva de precedente, pois non podo estar máis de acordo cas palabras que acaba de decir o compañeiro Pablo Beiroa. Sinceramente, creo que non é de recibo asistir a unha lea política cando estamos a falar dun vertido desta magnitude. Creo que esta é unha moción para defender o río Sar, algo que creo que estamos todos e todas de acordo, e, polo tanto, a hora do que se trata non é nin de buscar culpables, nin de litumás, nin se o PP fixo ou a Xunta está, ou senón de mirar que non se volva a producir e, sobre todo, de intentar revertir os danos producidos e, sobre todo, depurar as responsabilidades. Moitas gracias. Por parte do grupo, señora Pampín. Bueno, como todo o mundo ten a moción, paso directamente a decir cales eran as nosas enmendas. No primeiro punto pedíamos, en lugar de instar a empresa pública Aquaes, pedíamos as administracións responsables. No terceiro punto pedíamos, por razóns obvias, que se quitara o compromiso constante coa defensa dos ríos galegos, porque sí que en algúns momentos, dende o noso punto de vista, deixa un pouco que desexar ese compromiso, pero aquí, como estamos dicindo, estamos a debater sobre esa vertedura e sobre ese río Sar. E, por último, no punto cuarto, pedíamos que, en lugar de instar, se puxera solicitar ao Concello de Santiago a seguir colaborando, porque así o fixo desde un primeiro momento, e que, como digo, seguir colaborando activamente na supervisión e control de obra, tal e como fixo dende o comezo. E despois o texto quedaría igual, exixindo o cumprimento de todas as medidas ambientais. Entón, esas son as mocións que nos lle trasladamos e que, despois me dirá o compañeiro se son aceptadas ou non para proceder á nosa votación. Como viña dicindo na miña intervención, concordo lóxicamente co compañeiro Pablo, cando, aínda que non houbera demasiada información, cando o goberno de Ames vai a presentar unha denuncia, entendo que sabía que tiña información de que iba a presentar unha denuncia, non? O sea, presentou unha denuncia, entón sabía que iba a presentar unha denuncia. Entón, a min, non sei, me parece un pouco incomprensible que se presente unha denuncia en nome do Concello de Ames e que a corporación non este ao tanto disto. Dende o noso grupo lamentamos profundamente esta vertedura producida no río Sar, pero tamén, como estamos a falar, lamentamos o xeito tan desafortunado de proceder do actual goberno do Partido Socialista, máis preocupado en moitos casos pola publicidade e a propaganda
que polo que realmente é importante cando se teñen as rendas dun concello de 33.000 habitantes. E, por último, agradecerlle ao Partido Popular que aceptara ou que agardo que acepten as nosas enmendas e tamén o feito de que presentara esta moción agardando que en vindeiras ocasións manteña o seu posicionamento a favor da protección dos ríos, do medio e do territorio. Aí sempre nos encontrarán o Bloque Nacionalista Galego. Grazas. Moi ben, moitas gracias, señor Beiroa. Perdón, señor Antelo. Non me extraña que xa se confunda con tanto... Bueno, primeiro é que vou a propoñer, con todo o respeto, vou a propoñer que tamén, aparte desta botella, traer uns botiños para poder facer desatascar ben as pituitarias e así poder ter vos cheiros, porque o de ter que dar información cando era evidente esa información, eu contolles, nos fomos ao Seprona desesperados, fomos ao Seprona en busca de información, fomoslle preguntando se eles tiñan algún dato que podían ofrecernos, porque nós non tiñamos ningún dato, nós non sabíamos o que estaba pasando, sabíamos de onde proviña a vertedura, o vertido, e sabíamoslo porque Augas de Ames o que fixeron foi un estudio a pé de todo o río para ver se o vertido proviña de algún outro sitio. Ao final deronse conta que viña de Santiago, ao final de onde proviña era evidentemente da depuradora. Entón, bueno, non podíamos trasladar información ninguna porque non a tiñamos. Chegamos ao Seprona, o único que lles dixemos foi: hai este vertido, vida Berta Miráns, podedes cheirar un poquinho por ali e se vos dades conta de que non é normal o que está pasando. Fomos tamén á Fiscalía pois un pouquiño para que eles investigaran, porque realmente é o que nos pasaba. Eu non sei, vostedes reclamanos a nosa información e que non sei que información lle podíamos dar. Nós sí que podíamos reclamar a información, estábamos reclamando tanto ao Concello de Santiago como a Augas de Galicia, que realmente eran eles que nos tiñan esa información. E a mí o que me sorprendeu, e iso o dixen nas redes sociais, era que vostedes non fixeran ningún tipo de declaración respecto a este vertido, e non me digan que non o sabían, porque o que decía ao principio de todo, entonces había un problema de, bueno, pois olfativo. Despois, creo que na defensa do SAR creo que estamos todos de acordo. Esta de dar estáse facendo precisamente para evitar esas verteduras tan graves que se estaban producindo ao río Sar. Isto foi un accidente, foi unha mala praxis, non o sabemos, está a Fiscalía en eso, estudando para leválo adiante. Non buscamos culpables, e de feito dixemos en todo momento, o alcalde o dixo nos medios de comunicación, e o dixen, non fomos nós os medios, viñeron os medios a nós. O alcalde o dixo nos medios de comunicación que non culpabilizábamos ao Concello de Santiago nin a Augas de Galicia. Sabíamos perfectamente que eles non teñen nada que ver con esos vertidos. O vertido a quen culpabilizamos, e aí, cando antes dixo que somos un goberno valente, culpabilizamos a Aquaes. Culpabilizamos a Aquaes porque foron os responsables de que non funcionase ese trasvase. E culpabilizámoslo sabendo que pertencen ao Ministerio de Transición Ecolóxica. Señor Antelo, vai a rematar. Remato ahora, prometo. Pois sabendo que Aquaes pertence ao Ministerio de Transición Ecolóxica e sabendo que son do noso signo político. E nada máis, que non podo dicir nada máis, que se me acabou o tempo. Señor Beiroa. Bueno, boa noite outra vez. Por partes, en canto ás emendas do Bloque Nacionalista Galego, por suposto, ya as aceptamos sin ningún problema, porque eu creo que o sentimento é común. O territorio e o medio ambiente non entende de cores políticas, e, por tanto, independientemente de cales sean a chega e calquer sea o fundamento que teñan, si van a ser para mellorar o medio ambiente e traballar todos xuntos pola defensa do territorio, pois van a contar co apoio do Partido Popular. En segundo lugar, en canto á resposta do Concelleiro de Medio Ambiente, chámame a atención, bueno, eu entendo que o mellor hoxe ten o día un pouco gracioso para facer chistes nada máis comezar a súa intervención, pero non sei que información pedía que trasladásemos ou que manifestacións fixésemos os distintos grupos da oposición cando vostedes mesmos son o goberno están dicindo que non tiñan información. Non é un pouco incongruente o que acaba de decir? Non é un pouco incongruente pedirlle información a quen non goberna, a quen se atopa na oposición, que se pronuncie sobre unha información que vostedes, goberno, non lla facilitaron? Tampouco teña información cando foi a Policía, cando foi a Guardia Civil ao Seprona, nin cando foi a presentar unha querella na Fiscalía de Medio Ambiente, que foi simplemente a decirles que o río Sar cheiraba mal. Foi simplemente a iso.
Tamén me chama moita atención que non nombren a Quaes na primeira nota de prensa que sacou o Concello. Foi xusto o día despois de que o Partido Popular presentou esta moción cando, ao parecer, existe a empresa pública a Quaes para o Concello de Ames. Temos aí a nota de prensa primeira que sacou o Concello, non informou a veciñanza sobre a orixe do vertido, simplemente botou o balón fora frente a outras administracións, casualmente gobernada polo Bloque Nacionalista Galego, Concello de Santiago, e polo Partido Popular, Augas de Galicia. A Quaes, empresa pública estatal, esa non existía para o goberno socialista hasta o día seguinte de que o Partido Popular presentou esa moción. Xa digo, eu non veño a entrar aquí en debates con vostedes, nin a intentar sacar, nin facer o chiste de turno. Eu veño aquí a defender o río Sar, que é para o que nos escolleron os veciños neste momento. Por eso, pídolle que recapacite para vindeiras ocasións e antepoña a defensa do medio ambiente, vostede como concelleiro de medio ambiente, frente á demagoxia política. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Vou aclarar unha cuestión ou dúas. Creo que o concelleiro deféndese perfectamente, pero non ten un turno de palabra, non dixo eso, que dixo que non é o que se sinte o noso, que non se sentimos foi solos por parte tamén da corporación, donde en ningún momento ningún dos concelleiros da corporación falou con nós. Nós temos un grupo de WhatsApp, non é novedad, os portavoces, hai un grupo de WhatsApp, donde aquí, pois, se preguntan cousas como se vamos a levar a medalla aos días de Galicia, ou, por exemplo, perdoadas molestias que aconteceu na Telleira un día que había ali bombeiros cando houve incendio na sauna. Son mensajes que chegan aquí a portavoces preguntándonos a nós. Do río Sar non chegou ningún mensaxe. Ningún. Ninguén dos concelleiros e concelleiras aquí preguntou, oye, que pasou no Sar? Nadie. O día 11 foi a primeira chamada que houve do 112 cando nos alertan. O día 11 pola tarde, pero había que pasar por aí para ver o que había xa, Era moi fácil saber o que había, e ninguén preguntou. Nós, claro que fomos a Seprona, Policía Autonómica, mandamos cartas á Consellería, preguntando o que había, e desde o primer momento se criticou a Quaes. Ustedes saben que a min non me cae a cara por criticar aos do meu partido, nin aos organismos que son do partido que polo que estou eu aquí. Saben que non teño ningún problema nese sentido, e claro que se criticou a Quaes desde o primer momento. Sí, señora Agra, desde o primeiro momento. Sí, digo eu que foi así. E cando estuveron aquí, que foron os únicos que viñeron a darnos explicacións, se lle dixo tamén o mesmo. O único que queríamos era información para informar a veciñanza. O primeiro comunicado informando a veciñanza do que estaba pasando foi o día 11 pola noite. Poden ir á web, a avisos, e ven aí. Co cal, home, está claro que non vimos aquí para facer política, se viñéramos por esta moción en concreto. Se viñéramos seguramente non estaríamos votando ningún de nós. O que pasa é que se dá unha serie de condicións que todos sabemos. Augas de Galicia está nun lado, Concello de Santiago está noutro, e hai o que hai. Que queremos todos? Que entre en funcionamento dunha vez a depuradora de Silvouta, que non se produzan máis erros ou máis accidentes como o que houve, e se producen que nos avisen e que nos lo digan, para ter toda esa información. E o que queremos é ter un río Sar que este en boas condicións, como estaba os que viven aquí, pois non sei quen vivía aquí fai anos, que di que se podía pescar nel e se bañaban nel, verdad, Merche? Teu irmán o di constantemente. Esa é a aspiración que temos todos. Pero, bueno, eu coincido tamén nunha cousa. Se houvésemos falado todos, ustedes tamén, cando presentaron a moción, seguramente poderíamos traer aquí unha declaración institucional que todos e todas estaríamos de acordo. Sería moito mellor que estar nesta liorta e nesta imaxe que estamos dando hoxe. Moitas gracias. Votamos? Votos a favor? Unanimidade, moi ben, moitas gracias. Abrimos o turno de rogos e preguntas. Rogos? Perdón. Dous. Luisa, señor Fijón. Bueno, aínda que teño varios rogos, bueno, a menos que aquí os compañeiros do PP me cedan os seus turnos, creo que só podo facer un. E, polo tanto, vou aproveitar para repetir un rogo, para repetir como rogo unha solicitude que xa fixen por escrito a principios de mes, que era o desbroce do camiño situado entre os números 41 e 43 da aldea de Raíces, a limpeza de dito camiño, xa que se procedeu a limpiar por parte dunha empresa o que é o poste da luz e deixaron ali todo o escombro tirado e a poder ser o arranxo tamén do mesmo para que cando chova non vaya a auga toda. Bueno, moitas gracias, señor García. Obrigado. O meu rogo para o Concello vai no sentido da seguridade vial, concretamente na N550,
e concretamente na entrada do Milladoiro, dirección, bueno, vindo de Compostela, se pode sinalizar, sexa con sinais luminosas ou reflectantes, o primeiro paso de peóns, o que está no medio, porque a visibilidade que hai polas noites, sobre todo, e agora con mal tempo, pois é deficitaria, e xa houve un atropelo, hai sustos, e por se pudera solucionar tanto o Concello ou a empresa que está desenvolvendo a obra. Obrigado. Moi ben, moitas gracias, señora Seixas. Sí, nada, o meu rogo está relacionado pois con dous puntos do pleno de hoxe, que é tanto o punto da ordenanza do lixo como do Biguán, onde vemos que dous informes que se fan externos veñen en castelán. Entón, a pesar de que na ordenanza de impulso do galego do Concello, no artigo 5, se di que os estudos, proxectos e traballos análogos que o Concello encargue deberán de estar en galego, pois non se fai. Entón, eu rogo que se cumpra este artigo. Moi ben, moitas gracias, señor Espinosa. Ben, o meu rogo vai dirixido ao concelleiro responsable de obras e é que se acondicionen correctamente os denominados leira parkings, porque coas primeiras choivas están que dá pena velos. Falamos tanto do entorno da piscina municipal como do novo aberto do Milladoiro. Obrigado. Moi ben, moitas gracias, señora Pampín. O meu rogo é que se explore a posibilidade de poñer badéns ou algunha outra medida de calmado de tráfico na avenida Muiño Vello, no tramo que vai dende o polígono do Milladoiro ata a rotonda de acceso a Santiago, xa que moitos coches alcanzan velocidades elevadas nunha zona que está limitada a 30 km/h. Grazas. Moi ben, moitas gracias, señora González. Tamén respecto a Nacional 550, que a xente está a queixarse pois, de como se cambian as paradas de autobús, como se comenzan obras diante das entradas dos garaxes e non se sinten pois, que se lle este comunicando con tempo. Entonces pido ao Concello que faga un esforzo nesa comunicación, unha coordinación, pois non sei se é necesaria pois, co Ministerio ou ca empresa, e que a mellor sei que se está facendo, pero hai que facela mellor, pois embuzonear, facer algo que a xente pois, se sinta un pouco pois, máis informal e comunicada, e de paso aproveitar, por favor, que sexa en galego, porque que xa o Milladoiro últimamente parece Valladolid. Moi ben, moitas gracias, señora Coto. Rogamos a petición dos veciños de Lens que se coloque un contenedor do lixo nas inmediacións do cementerio nestas datas. Este contenedor xa fora solicitado o ano pasado. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Sobre ese tema, dicirlle que todos os párrocos, cando chega estas fechas, solicitan xa eles a nós os contenedores. Son os propios párrocos. Moitas gracias. Seguinte rogo. Nunha rodaxe realizada na parroquia de Lens, quitaron unha farola nas inmediacións tamén do cemiterio, polo que se roga que se restituya. Moitas gracias. Preguntas? Polo Grupo Popular? Ninguna? Moi ben. Señora Feijón? Señora Feijón? A miña pregunta é para a Conselleira de Educación, é unha pregunta que nos trasladan varios pais e nais do CED de Bentín, xa non é só polas humedades, ni porque haya parte do alumnado que este situado nun corredor a hora de comer, senón que máis ben a pregunta que queren que lle traslade é se é coñecedora vostede das queixas que está habendo nas últimas semanas acerca das cantidades de comida, porque parece ser que novamente veñen os nenos e as nenas cando chegan do comedor veñen queixándose de que non lles deixan repetir, que lles din cando piden de repetir que non hai máis comida e que chegan con fame ás súas casas. Sí, boa noite a todos e a todas. Por aclarar, agradezolle que trai este punto de Bentín a este pleno, xa que me resulta notorio, canto menos, que nadie se interesase pola situación neste colexio. Para poñer en contexto, no mes de xullo, o concelleiro de obras, eu, a aparelladora deste concello, a dirección do centro e infraestructuras da Xunta, tivemos unha xuntanza no propio centro, na cal se nos impuxo que os nenos e nenas comeran nos vestíbulos do centro ao ter que ceder a aula do edificio municipal, recordo, para dar clases neste centro. Este mismo fin de semana
O Concello de Ames pintou esas aulas, eses vestíbulos que se atopaban con humidade e que a día de hoxe teñen as paredes en un 90% de humidade. Polo feito, tamén destaco que a Xunta de Galicia non se fai cargo do mantemento dese tellado, perdón, do investimento, é dicir, do cambio dese tellado, e que é coñecedora plenamente desta situación. Dende o Concello de Ames achegamos varios escritos nos cales non obtivemos resposta. Eu personalmente o martes tive unha xuntanza na Cidade da Cultura na que asistiu o conselleiro Román Rodríguez, Manuel Vila e Indalecio Cabana, que, como saberán, son personalidades bastante, digamos, responsables no mantemento dos centros, na cal se lle chegou a situación e a preocupación do Concello de Ames por esta situación na que se atopan os nenos e nenas, e a cal tamén se destacou a importancia que se debería tratar no Consello Escolar Municipal. E xa respondendo á pregunta sobre os alimentos e como comen os nenos e nenas de Ames nos nosos comedores, direille tamén que por delegación de competencias, e son plenamente coñecedora xa que traballei nos comedores de Ames, as cantidades de comida son exactamente iguais que hai 8 anos, que hai 5 anos, que hai 2 meses, máis que nada porque temos o mismo personal municipal, que son os PSXs, as cociñeiras, as coordinadoras de comedores, que neste caso non son persoal municipal, pero si da empresa que levan moitos anos traballando con nós. Eu persoalmente achégome asiduamente polos comedores escolares, corroboro que os nenos e nenas reciben as cantidades adecuadas e os menús co valor nutricional que deben ter. A verdade é que me resulta bastante complicado entender como se trae por parte dos numerosos partidos políticos ou dos partidos políticos que se traia este punto con tanta frecuencia, porque que non cambia, nin cambiou nada na xestión dos comedores escolares, e se cambiou foi para mellor, para garantir uns servicios de calidade e con responsabilidade, como vimos tratando aquí en varios puntos do pleno. Entonces, agradeceríalle tamén aos partidos políticos que se atopan aquí presentes, que por responsabilidade tamén, por axuda ao Concello de Ames, trasladen esta situación de Bentín aos seus grupos e nos axuden. Moitas gracias e desculpade o tempo. Agradezo toda a información, pero como comprenderá, a mí si mo trasladan as familias eu teño que trasladalo. Non é que a crea máis a vostede que a eles ou a eles que a vostede, pero se as familias me din, por favor, pregunta isto que nos está pasando, isto, entenderás que eu teño que preguntar e eu teño que traer. Moi ben, moitas gracias, señor Feijóo. Señora González. A miña pregunta é para o concelleiro de Obras. Xa sei que o meu compañeiro Alexandre preguntou no mes de xullo pola situación dos contedores soterrados e que o concelleiro de Obras respondeu que iban a ser retirados. Non vou a ser eu a que entre a opinar sobre esa decisión, pero sí que quería traer a situación da Rúa do Seixo no Milladoiro, porque se pode ver este espazo que era onde estaban situados os anteriores contedores, que parece ahora unha horta, non sei, leva así tempo. Entonces, eso por unha banda, e os que se sustituíron, podemos ver que, bueno, que a realidade a día de hoxe é isto, un montón que parece un punto limpio, máis que unha zona de contedores, e está o espazo é lamentable, e está convertido aquilo en unha zona sucia, improvisada. Entón, a miña pregunta é se hai algún plan para condicionar e recuperar ese espacio que está claramente esquecido, e creo que hai que dar eso mellor imaxe para a veciñanza sobre esta zona. Por favor, poden contar. Gracias. Sí, vaise formigonar e facer a cera nese cacho.
Moitas gracias. Señora Pampín. A miña pregunta é para o responsable de Protección Civil, que entendo que agora é o señor Nieto. Non, é o señor Víctor. Pregunte, xa respondo. Vale. Cando hai velatorio no tanatorio de Bertamiráns e o conseguinte traslado do cadáver, é preciso cortar o tráfico na Avenida da Maía. Antes, tal e como nos traslada a veciñanza, este acto de cortar o tráfico na Avenida da Maía era asumido por persoal de Protección Civil. Pero agora non é así. Así que gustaríame saber o porqué e se se vai a retomar que corte o tráfico quen ten competencias para facelo. Moitas grazas. Eso se fixo durante fai xa tempo. Creo que foi nos inicios de Protección Civil no ano 17-18, cando se creou durante escasas semanas, porque houve unha petición temporal por parte da empresa que ten o tanatorio ali, pero despois se considerou tamén que, tanto falando coa policía local como naquel momento, se decidiu que non era oportuno, xa que eso se considera que é unha actividade privada e, polo tanto, deben de ser eles quen, a propia empresa, quen, cando hai demasiados vehículos, salan e o fagan. Protección Civil desde fai moitos anos que deixou de facelo e non é unha actividade que sexa dentro de que entre dentro dos traballos que ten de facer Protección Civil, a non ser que yo solicite a Policía Local ou algún dos organismos que xestionan directamente as actividades de Protección Civil. Moitas gracias. Nada, simplemente apuntar que as empresas non teñen competencia para poder cortar o tráfico cando lles resulte cómodo ou necesario. Para cortar o tráfico ten que ser persoas habilitadas para isto e creo que unha funeraria non está habilitada para cortar o tráfico e, polo que estiven indagando noutros concellos, pois é a Policía Local ou Protección Civil quen corta ese tráfico. Polo tanto, creo que se equivocan no razonamento de que teña que ser a propia empresa a que estableza ese corte de tráfico. E máis, creo que podría asumir sancións por facelo. Moitas gracias. Señor Espinosa. Ben, a miña pregunta vai dirixida á Concelleira de Benestar Social. Como indicou no pleno pasado que agora si cumpría reunirse cas traballadoras do SAP e tendo-nos constante de que non se produciu aínda esa reunión, ten pensado reunirse en breve coa representante legal das persoas traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar de Ames. Obrigado. Sí, gracias. Moitas gracias. Perdón, creo que había ademais que se me olvidou unha pregunta por escrito. Formule primeira por escrito, lle contestan e despois formula a seguinte. Sí, a miña pregunta por escrito é porque, bueno, no pleno da conta xeral eu preguntei porque había unha partida de subvención a empresas para fomento do emprego con unha dotación orzamentaria de 19.500 euros que non se executou nada, entón eu gustaríame que se nos explicase por que non se executou esa partida. Ten a palabra a concelleira, señora Paz. Sí, boas noites a todos e a todas. Decirlle que esa subvención entra dentro do obradoiro de emprego, no Renova 6, esa partida non se executou, aínda que si se fixeron as bases por parte dos técnicos de promoción económica, sacaron as bases, sacouse a subvención e presentouse unha única empresa. A finalidade era a contratación mediante unha axuda de 1.500 euros por persoa para traballadores do obradoiro do emprego. Presentouse unha empresa para contratar a 2 persoas e fixeronse as entrevistas ao personal, os rapaces que estaban no obradoiro do emprego. Despois de facer as entrevistas, eles mesmos dixeron que non aceptaban a contratación por diversos temas personales de cada un que nos aí non nos podemos meter. Entonces, a empresa tuvo que renunciar á subvención por parte do Concello e o Concello tuvolle que mandar á Consellería que renunciaba a esa subvención. Teño que dicir que, aunque os traballadores e alumnos do obradoiro de emprego non aceptaron as condicións desas empresas, vale? Teño que dar as gracias aos técnicos de promoción económica e ás persoas contratadas no obradoiro de emprego
porque fixeron chamadas a empresas e gracias a eso moitos dos alumnos traballadores están traballando ahora mesmo. Teño que dicir tamén que na conta xeral que se fará no 2025 vai pasar a mesma situación, pero nese caso as bases non se presentou ninguna empresa xa por adiantar. Moi ben, moitas gracias, señor García. Perdón, ten a segunda, sí. Vale, a miña pregunta oral é para Gustavo, é que, a ver se sei explicar, vale, indo cara a Trasmonte, según pasas a Semiglorieta, vale, donde hai unha parada de autobús, a seguinte pista que se mete á man dereita, pois é unha pista non que conecta dende a estrada xeral a, digamos, pois a zona da iglesia e tal. Esa estrada está en bastante mal estado, a luz, pois en varias farolas non funciona, entón a miña pregunta é se para o ano que ven se ten pensado actuar sobre esa estrada. Vou anunciar a día de hoxe que no post do ano pasado vamos meter varias estradas para arranxar. Miraremos se unha desas pode ser ou non pode ser. Moi ben, moitas gracias, señor García. Quería traer un pouco a pregunta do millón do Milladoiro que moita xente que vivimos no Milladoiro nos facemos. Quería saber concretamente se o sentido dos carrís da Rúa da Coruxa vai mudar despois da humanización da Avenida Rosalía de Castro. Sabemos que hai un dos carriles que baixa cara a Compostela, o carril dereito vai en dirección recto e hai unha sinalización ámbar que sube. E claro, moita xente nos preguntamos por que na que hai un ámbar que che permite subir está tamén dirección cara ao fronte, porque claro, cando se che coloca un coche diante que vai cara ao fronte, que cruza a Avenida Rosalía de Castro, toda a xente que estamos detrás non podemos continuar. E quería saber se ao mellor isto vai mudar coa humanización ou pois está previsto que continúe así. Grazas. Non sei canto tempo levas vivindo Carlos no Milladoiro, non o digo por mal isto, non o tomes a mal. Leva así os siglos dos siglos. Claro. Pero é que se cortas a salida á dereita en ámbar, faz máis atasco aínda. O que tens que posibilitar é que os coches que cheguen antes para salir á dereita poidan ir salindo e os que salgan de frente, lóxicamente, teñen que facer cola, porque ao izquierdo teñen que facer cola sí ou sí. Bueno, se vos parece, debatimos isto noutro momento. Digo porque seguramente isto pasa como no fútbol. Todos temos unha alineación e no tráfico tamén todos temos moitas ideas de como orientar sempre. De todas formas, dicir que unha vez que remate a obra, non sei se se chegou a encargar, pero se iba a encargar un estudio de mobilidade para unha vez que remate a obra de humanización, ver tamén o sentido das calles adxacentes a Rosalía de Castro, por se hai que cambiar tamén algún sentido agora mesmo, ou bueno, agora mesmo non, a posteriori, para ver que exista máis fluidez no tráfico, vale? Señora Coto. Temos constancia de que a través dos usuarios das actividades do pabellón do Milladoiro que existen pingueiras. Quería saber se coñecen isto e que pensan facer. Pois a mí non me trasladaron nada, pero mañán informareime e a ver que me din, porque, bueno, gracias. Pero, bueno, se hai pingueiras, tapalas. Sí, pero cando se detecten. Segunda pregunta, tiña dúas. Señora Agra. É que realmente non iba a facer ninguna pregunta que iba a facer a miña compañera, pero despois da condensación que lle dou a Conselleira de Economía, a miña compañera Luisa Fijó, que veime de educación non me enterei de nada. Que me está dicindo vostede? Que a culpa de que os nenos de 25 coman menos é culpa da Xunta? Podría aclararme mellor a súa contestación, porque foi o que non acabei de entender. Eu penso que a pregunta está contestada perfectamente, se queren entender vostedes entenden, que os nenos de 20 coman nos vestíbulos do colexio, concretamente no edificio municipal, é imposición da Xunta de Galicia. E creo que está fora de lugar aquí que vostede veña con esta pregunta, máis que nada por respeto ao persoal municipal e á xente que se encarga da comida aos nenos. Bueno, está contestada, non sei, pregunto. Non podo contestar eu. Ten para réplica, sí. Pero pensada. En ningún momento le estoy faltando el respeto al personal municipal. Yo lo único que estoy diciendo, vamos a ver, estás diciendo que todos somos conocedores de que los niños están comiendo menos.
e non te crees que eres tú a única que estás en A contacto ver, con os perdone, eu, se me permiten intermediar na situación, eu creo que estamos levando que non entendemos ben o que se Hombre, traslada. A ver, creo que era perdone clara un a momento, a ver, se me permiten como algo que me confiere o RON dirixir os debates e explicar, no, pero bueno, no, igual, perdone, a ver, señor Agra, gustaríame explicar, bueno, me xo decido eu se xa está ou non. Eu o que quero dicir é que houve unha pregunta moi concreta, que é certo que a concelleira se estendeu explicando outra cousa, porque si é certo que temos un problema ahora no comedor de Bentín, que hai moitas familias que están protestando porque están comendo nun vestíbulo, eso é certo e creo que o coñecemos todos, e o que dixo a concelleira é que eso foi debido a que a Xunta de Galicia ao final nos acabou dicindo que tiñan que comer aí. É certo que por parte do Concello se está falando coa Consellería para que se corrixe esa situación, incluso no último Consello Escolar, non sei se non acordo moi ben, pero se falou co centro para que nos cedan a biblioteca para que podan comer aí puntualmente e non ter que estar no vestíbulo, e o que dixo a señora Porto foi que por parte da Xunta na reunión que tuvo con eles fai uns días e dixeron que estaban mirando alternativas tamén, que están vendo alternativas. Nos o que estamos intentando que esas alternativas sexan o máis rápido posibles, para que precisamente os nenos non coman nun vestíbulo onde hai portas, e iso tamén está influindo no traballo do persoal dos comedores, porque é unha zona de paso de carritos que antes usaba e ademais houve que achicar un pouco máis o espazo dentro do comedor para que puderan coller todos. Non sei se quedou claro ahora a explicación do que pasa aí. No, miro en xeral, perdona Luisa, que como estou así deste lado, coincídeme para ti, agora realmente miraba para Roberto. Se non hai máis rogos ni máis preguntas, damos por rematado o pleno. Moitas gracias e bo fin de semana.